primeiro, aprobación da ata anterior. Bueno, boas tardes a todos, benvidos a este pleno ordinario do mes de setembro de 2018. O primeiro punto de orde do día sería a aprobación da ata anterior. Ten a palabra o portavoz da Asociación da Agrupación de Lectores de Boqueixón, Xavier Canaval. Ben, boa tarde. É raro enfrontarse á tele a miña altura. Ben, e nós vamos a votar a favor da acta anterior, pero queremos facer unha puntualización. No acordo 7, relativo á solicitude do POS Plus adicional 2018, amosaramos a nosa sorpresa posto que o treito a aglomerar no proxecto modificado non coincidía co proxecto orixinal. Enseñamos os mapas, non do... Bueno, o trazado non correspondía no mapa. E o alcalde recoñeceu que debía tratarse dun erro no mapa orixinal do primeiro proxecto. E non ven a afirmación, non consta en acta, e ao noso ver debería constar, porque do contrario parece que é unha alucinación nosa, non? Que temos un rollo, e si estaba reconocido, Sí, estaba... Simplemente eso, votamos a favor da acta. Sí, o Grupo Popular vai votar a favor tamén da acta. Segundo punto entonces da orde do día é a toma de posición do concelleiro Iván Eirís Castro. Na sesión plenaria realizada o 11 de xullo de 2018 tomouse razón da renuncia presentada polo concelleiro don Perfecto Barcala Mosquera ao que substitúe don Iván Eirís Castro, cuxa credencial foi remitida pola Xunta Electoral Central e recibida no Concello o día 30 de xullo de 2018 co rexistro de entrada número 1509, polo que se procede á toma de posesión do novo concelleiro don Iván Eirís Castro, do que se dá conta á Xunta Electoral Central. Xuramento ou promesa? Tomo, vale. Don Iván Eirís Castro, que aquí hai un error. Promete ou xura cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade a rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Prometo o meu cargo. Prometo, perfecto. Benvido aquí ao Pleno da Corporación Municipal. Moitas grazas. Cuarto punto da orde do día: nomeamento do membro do patroado e do vogal da Comisión de Contas en sustitución do concelleiro cesado. No pleno realizado día 11 de xullo cesou como concelleiro desta corporación don Perfecto Barcala Mosquera. Así mesmo cesou nos órganos e comisión das que formaba parte, como eran o patroado da Fundación Pedro Pérez e a Comisión de Contas. Polo tanto, tense que nomear un novo membro que ocupe ese dous postos, polo que se propón ao pleno: primeiro, designar a don Iván Eirís Castro como vogal número 2 do padroado da Fundación Pedro Pérez, quedando composto do seguinte xeito: presidente titular don Manuel Fernández Monín, suplente dona María Carmen Botana Cedeiro, vogal número 1 dona Ana María Seijo Mosquera e suplente don Antonio González Barral, vogal número 2 don Iván Eirís Castro, vogal número 3 Ángeles Villar Couto, alcaldesa pedánea de Ledesma, vogal número 4 Manuel Cao González, alcalde pedáneo de Ledesma, e vogal número 5 o director do CPI Antonio Orza Couto, e secretaria a da Corporación Municipal. Así mesmo, punto número 2, designar a don Iván Eirís Castro como vogal número 5 da Comisión de Contas deste Concello, quedando composta polos seguintes membros: presidente titular don Manuel Fernández Monín e suplente dona María del Carmen Botana Cedeiro, vogal número 1 don Jesús Santos Marinas de Besa e suplente don Jesús San Juás Mera, vogal número 2 don Alejandro Bermúdez de Besa e suplente dona Ana María Seijo Mosquera, vogal número 3 dona Ana Isabel Alonso Taboada e suplente don Antonio González Barral, vogal número 4 don Xavier Canaval Fernández e suplente dona María Carmen Sontullo Carolo, e vogal número 5 don Iván Eirís Castro. Punto número 3, acordamos ou pídese publicar este acordo no boletín oficial da provincia para os efectos oportunos.
quixera intervir. En primeiro lugar, pois, en nome do Grupo Municipal de Veciños tamén queremos dar a benvida ao noso novo concelleiro. Sabemos que Iván é unha persoa moi capaz, levánoslo demostrando nos últimos anos. Sabemos tamén, e tamén nos lo demostrou, sobre todo nos últimos meses, que ven con moita ilusión, e estamos convencidos que a ilusión xunto co traballo e co esforzo que estamos seguros que vai se imprimir nesta nova etapa nos contaxiará o conxunto dos concelleiros da corporación. Por lo tanto, en nome do grupo, benvido á corporación e ao grupo. Moitas gracias. En segundo lugar, en canto ao nomeamento do padroado, sobre a proposta inicial que foi consensuado o pasado xoves ou venres, non me acordo, pero creo que foi o xoves coa secretaria do Concello, desexaríamos facer o seguinte cambio: nomear a Iván Elis como membro do padroado da Fundación Pedro Pérez e suplente dos dous vocais da Comisión de Contas, e nombrar na Comisión de Contas a Mari Carmen Soutullo. Cambia, puñera Iván suplente, titular aquí, outro abogado número 5, a Carmen. Mari Carmen na Comisión de Contas e no padroado Iván, como estaba, non? Suplente dos dous. Se non me di conta, titular na Comisión de Contas. non me di conta, era para repartirse un pouco a historia. Mari Carmen estaba ao principio na mesa de contratación, foi sustituída, entonces cambiamos así para estar en todas as... Vale. E suplente. ¿Qué? Sí. Sí. Bueno, votamos entonces o punto número 4, creo con unanimidade. Punto número 5, aprobación definitiva do Plan Especial de Infraestructuras e dotacións para o turismo enolóxico en Boqueixón. A Xunta de Goberno, en sesión que tivo lugar o 21 de xuño de 2018, aprobou provisionalmente o Plan Especial de Infraestructuras e dotacións para turismo enolóxico en Boqueixón. Con data 30 de 8 de 2018, recíbese no Concello con registro de entrada 1668 o informe da Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo previo á aprobación definitiva do Plan Especial de Infraestructuras e dotacións para turismo enolóxico en Pousada, no cal se indica que, analizada a documentación remitida, non se observa reparo á mesma. O Concello deberá remitir á Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio o Plan Especial aprobado definitivamente en soporte digital debidamente diligenciado nos termos sinalados nos artículos 88 da Lei do Solo de Galicia e 212.2 aos efectos da súa inscripción no Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia. En consecuencia, infórmase favorablemente ao Plan Especial de Infraestructuras e dotacións para turismo enolóxico en Pousada, Concello de Boqueixón. Á vista do cal, propoño ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar definitivamente o Plan Especial de Infraestructuras e dotacións para turismo enolóxico en Pousada, Boqueixón. Segundo, publicar este acordo de aprobación definitiva no Diario Oficial de Galicia, con indicación das medidas adoptadas para o seguimento dos efectos no medio ambiente da aplicación do plan e a referencia ao enderezo electrónico no que figurará o contido íntegro do plan a disposición do público. Terceiro, remitir ao Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia un exemplar en soporte digital debidamente diligenciado para a súa inscripción. E cuarto, unha vez inscrito no Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia, publicar no BOP o documento que conteña a normativa e as ordenanzas. Ten a palabra o señor Caraval. Nos, moi brevemente, queríamos recordar pois as dúas premisas que dicíamos no pleno do 19 de xullo de 2017, cando se aprobou inicialmente o plan. Decíamos dúas cousas. En primeiro lugar, decíamos que nos parecía unha iniciativa innovadora moi interesante e que desexamos que se leva a cabo. Felicitar pois os promotores desta iniciativa e solicitar ao Concello todo o apoio preciso para que esta iniciativa se leve a cabo. En segundo lugar, queríamos constatar un feito que constatamos agora. É incomprensible que as administracións públicas se tomen estes prazos para resolver iniciativas deste estilo. É incomprensible, e é textualmente o que decíamos o 19 de xullo, que unha solicitude de decembro de 2016 teña que esperar, no mellor dos casos, un ano e medio,
a que se resolvan as trabas burocráticas que poñen as propias administracións. Esta administración así, e falo tanto da local como da autonómica, o único que fai é por paus nas rodas as poucas iniciativas empresariais que temos, chegando ao fin a desincentivar o emprendemento. Deitamos esta reflexión neste pleno para que tomen en consideración e tenten agilizar os procedementos. Isto era o que decíamos daquela. Ainda que por parte do Concello non vimos excesiva dilación na tramitación, tamén o temos que decir, poden comprobar como no mellor dos casos non terán toda a tramitación deste plan especial hasta finais de ano. Estamos en setembro, mentres que se publique e todo o demais, é dicir, 2 anos despois da solicitude, que foi en decembro do 2016. Tal como reflexábamos no pleno do 19 de xullo do ano pasado. É un bo exemplo este de burocratización e pode verse que isto non é mínimamente razonable. Xa sei que non depende daqui, pero é que as tramitacións da lei do solo en moitos casos non teñen sentido ningún, e este pode verse que é un caso. Estando de acordo co que di vostede na maior parte de todo o seu relato, teño que dicir o seguinte: moita dilación neste proxecto foi debido aos propios, non digo os promotores, mas ben o equipo de redactor do seu plan, que realmente eu creo que non puxeron o suficiente digamos medios para que o proxecto fose adecuado ao que querían facer, e aquí a normativa exixía. Entonces, houve moitísimas reunións e nada, seguían sempre na súa retórica de non facer un proxecto ben redactado, ben completo, con todo. Houve moitas ter que exixir máis documentación, porque non viñan incompletos sempre. Entonces, iso sería aos promotores que tiñan que tratar. E agora, realmente, nos últimos, poñamos que foi nos últimos 4 meses, foi cando realmente isto foi para diante, pero rapidísimo, porque realmente o que é a Consellería, o que é en Coruña, resolveron no mes de agosto este expediente, cando realmente no mes de agosto non se resolve nada. Tamén presionamos bastante para que se resolvese en Coruña, pero moita veces digo, unha parte da culpa, non digo o 100%, pero a mellor un 30% da culpa do retraso tamén se pode imputar un poquinho ao equipo redactor do proxecto. Bueno, hai que falar de mala fe na administración autonómica sempre, sobre todo nos temas de urbanismo. A mala fe supónselle porque registran os escritos no último día de prazo e no último minuto. Fixeron así co Plan Xeral de Ordenación Municipal e fixeron aquí tamén. Tenían o plazo dun mes e o último día, o sea, sempre cumplindo uns prazos que nos parecen irrazonables xa de por sí, para unhas obras como esta, porque non estamos facendo facer unha urbanización. Non. Estamos falando de outra cousa. Se por unha urbanización cala a boca, pero para unha obra que podemos considerar menor, que hai que pasar por todas estas, unha burocratización que non ten sentido, o sea que non axuda ao emprendemento. Bueno, pero vamos a darlle o noso apoio como non pode ser de outra forma. Si, nos tamén vamos a dar apoio. entón aprobas por unanimidade. Punto número 6. A proposta da Alcaldía de constitución da Mesa Local de Coordinación Institucional contra a Violencia de Xénero. Considerando que a violencia contra as mulleres non é un problema que afecte ao ámbito privado, senón que pola contra se manifesta como o símbolo máis brutal da desigualdade entre mulleres e homes existente na nosa sociedade. É un problema público e social de primeira magnitude, xa que representa un ataque ao dereito á vida, á integridade física, á liberdade e á non discriminación, todos eles valores irrenunciables que proclama a nosa Constitución e o noso Estatuto. Considerando que os poderes públicos non podemos ser alleos á violencia, temos que a obriga de adoptar as medidas necesarias para facer reais e efectivos eses dereitos. Considerando que a coordinación é un factor determinante para unha mellor eficacia na prevención e detección dos casos de violencia de xénero, así como para conseguir unha mellor complementariedade dos recursos destinados a ofrecer unha intervención integral ás mulleres vítimas da violencia de xénero. Dentro do cuarto Plan de Igualdade de Oportunidades entre Mulleres e Homes do Concello de Boqueixón 2018-2022, Área 8, Violencia contra as Mulleres, enmárcase esta actuación entre as medidas para impulsar unha rede municipal de protección e de actuación nos casos de denuncias. O Concello de Boqueixón dispón do servizo do Centro de Información á Muller
e mantén convenios de colaboración para a prestación de dito servizo nos concellos de Touro e Vedra. Como consecuencia do exposto, con anterioridade propoña ao Pleno do Concello, primeiro, constituir a Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero. Constituir unha Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero. Presidencia: o alcalde do Concello de Boqueixón ou concelleiro, concelleira en quen delegue, que a presidirá. Vogalías: a concelleira de Servicios Sociais e Igualdade de Boqueixón, dona Ana María Seijo Mosquera. Persoal do Centro de Información á Muller de Boqueixón, dona Yolanda Neira Cristobo. Persoal dos Servicios Sociais Municipais. De Servicios Sociais Municipais de Boqueixón, titular dona María José Pereira Lareo e suplente dona Ana Anta Fernández. De Servicios Sociais Municipais de Touro, titular dona María Nieves González Mojico e suplente dona María Paz Gutiérrez Abella. De Servicios Sociais Municipais de Vedra, titular dona Carmen Adela Sabio Sanz e suplente dona Ana Aldrei Pereira. Representante da Garda Civil, titular don Luís Alberto Rial Budiño, sarxento comandante do posto da Garda Civil del Estedo, e suplente don José Ignacio Martínez Martínez, sarxento comandante do posto da Garda Civil de Arca. Representante da subdelegación do Goberno, titular dona Judith Fontén Lavaró, xefa da Unidade contra a Violencia sobre a Muller da subdelegación do Goberno na Coruña, e suplente dona Manuela Díaz Castro Rial, xefa da Unidade de Coordinación contra a Violencia sobre a Muller da Delegación do Goberno en Galicia. Representantes dos centros educativos. Representante do CPI Antonio Arzacouto, titular Santiago Quiroga García e suplente Florentina Rivadulla Taboada. Representante do CRA Boqueixón Vedra, Neira Vilas, titular María Elena García Iglesias e suplente Raquel García Fraga. Representante do CPI Plurilingüe de Vedra, titular María Esther Facal Méndez e suplente Alba Carril Casanova. Representante do CEIP Ortigueira, titular Miriam Miramontes Borrajo e suplente Jaime Furelos Vázquez. Representante do CPI Fonte Díaz de Touro, titular María do Carme Fernández Bouza e suplente Laura Fernández Cereijo. Representantes de Centros de Saúde, do Centro de Saúde de Boqueixón, titular María do Carmen García Juan e suplente Antonio Álvarez García. E do Centro de Saúde de Touro, titular Mercedes García Rendo e suplente Rosario Rivas Mato. Secretaria, a directora do CIN, dona Cristina Carvajales Nouriño. Segundo, a Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero reunirase de xeito ordinario con periodicidade semestral e de xeito extraordinario ou con carácter de urxencia sempre que a situación o requira. Dase conta do informe da Consellería de Servicios Sociais e Igualdade favorable á constitución da Mesa e que reza como segue. Que o alcalde do Concello de Boqueixón proponga ao Pleno a constitución da Mesa de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero. Mesa de coordinación da cal formarán parte o Concello de Boqueixón e os Concellos de Touro e Vedra, cos cales existen convenios de colaboración para prestar o servizo do Centro de Información á Muller, acreditado en Boqueixón, e que ten entre as súas funcións a de fomentar o principio de igualdade e desenvolver accións para a prevención e eliminación da violencia exercida sobre a muller. A posta en marcha da Mesa de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero supón o promover a nivel local actuacións para erradicar a violencia de xénero, así como contribuir á mellora da coordinación entre todas as institucións para tratar de eliminar a violencia machista e mellor atención ás vítimas. Por todo elo, informo favorablemente a proposta da Alcaldía da constitución da Mesa de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, Boqueixón, en setembro de 2018. Ten a palabra o señor Carvalho. Ben, nós vamos a dar apoio á constitución desta mesa e que nos parece interesante, pero si votamos de menos que non exista en toda a documentación pois os obxectivos específicos e actividades a seguir. Parece que aquí o que importa é quen vai e non o que se vai a facer, non? E nós, desde logo, parece-nos moito máis interesante pois ter
decálogo de obxectivos específicos, o sea, a finalidade e máis as actividades que se poden desenvolver antes das persoas que van a formar parte dela. E en canto a estas persoas que forman parte dela, chamounos a atención que non haxa concelleiros de Vedra e de Touro, nen tampouco representantes do Centro de Saúde de Vedra. Non sei a que se debe, se hai alguna explicación ou non. Do Centro de Saúde de Vedra nunca se quixo poñer nadie, como realmente comparten moito con aquí con The Vocation, pois que non que xa deixaban que para os The Vocation que nombrasen, que representasen aquí os The Vocation. Concelleiros de Vedra e Touro tamén delegaron. Non, eso sí que non. Eu creo que realmente na mesa de coordinación realmente quen é o titular desta mesa do servicio é a Vocation. Por eso non hai máis que o que neste caso preside o alcalde, máis vai como vogal a Consellería de Servicios Sociais, non se meteu, non é unha mesa política. E aparte, os objetivos, este é un dos puntos que leva o plan de igualdade. A concelleira de aquí non son políticos, son marcianos. Casi. O plan de igualdade de oportunidades entre mulleres e homens que está aprobado e que está exposto na página do Concello, unha dos puntos que se reflexaba nese plan é a creación desta mesa local de coordinación institucional contra a violencia de xénero. Por iso se leva a pleno a creación desta mesa. Que non se me entenda mal, que me parece interesante, creo que foi o primeiro que dixen cando intervino, porque igual digo que se vota de menos unhas cousas e chaman a atención a outras, nada máis. Vamos a votar a favor e parece nos interesante. Si, non se va a votar a favor. Punto número 7, aprobación da modificación presupostaria 4/2018. Antecedentes. No Diario Oficial de Galicia do 18 de xaneiro de 2017 saiu publicada a resolución da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural pola que se aproban as bases reguladoras das axudas ao avello da medida líder confidenciadas co FEDER no marco do Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia 2014-2020. As referidas bases establecen entre os criterios de valoración a creación de emprego directo 3 puntos e a reducción da taxa de cobro de abastecemento de auga á poboación xeral 10 puntos. Con data de 31 de marzo de 2017, o Concello presentou unha solicitude de axuda económica para a execución do proxecto de aforro enerxético e sistema de control en ETAP de Pontillón e outros, cuxo orzamento ascende a 67.476,28 euros, sendo a subvención concedida de 58.474,94 euros e a achega municipal de 9.001,34. Para facer fronte a esta achega municipal, o Pleno da Corporación en sesión do 13 de setembro de 2017 aprobou unha modificación orzamentaria con cargo ao superávit, consignando o citado importe na partida 161.600. Coa presentación da solicitude tiveronse en conta, entre outras, os criterios anteriormente citados e, en consecuencia, a concesión da subvención foi acorde coa valoración obtida. Posteriormente, adxudícase o contrato para a execución do proxecto da empresa Clece, S.A., no importe de 65.479,45 euros, polo que a achega municipal sería de 8.734,95 euros e a subvención 56.744,50. A empresa adxudicataria executou a obra e a Xunta de Goberno do 18 de outubro de 2017 aprobou a correspondente conta xustificativa. Con data 22 de 12 de 2017, a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural ingresa na conta do Concello 52.627,45 euros, quedando pendente de ingresar a anualidade de 2018, que é de 4.117,04 euros. Tendo en conta que a data da presentación da solicitud do Concello non cumpriu o requisito de creación de emprego mediante a creación dunha praza fixa para o servicio de abastecemento, nin levou a cabo a reducción da taxa polo abastecemento de auga, procede a efectuar unha minoración de 13 puntos na puntuación total, o que supón unha reducción do 15,99% na porcentaxe de axuda concedida, sendo esta, polo tanto, de 46.274,33. Consecuentemente, a achega municipal total ascende a 19.205,11. E tendo en conta que na anterior modificación presupostaria se efectuou unha consignación de 9.001,34 euros,
abonados 8.734,95 debido á baixa producida na adxudicación, procede ampliar a partida presupuestaria 161.600 en 10.470,16, a maiores da ampliación realizada en sesión plenaria do 13 de setembro de 2017. O motivo polo que se amplía a partida en 2.470,16 en lugar de 10.203,78 é que o crédito restante por importe de 266,39 non se incorporou ao presuposto de 2018, posto que o aumento total do proxecto efectuouse en 2017. Consecuencias xurídicas. Primeiro, o artigo 172 e el seguinte da Lei Reguladora das Facendas Locais regulan os créditos presupuestarios e as súas modificacións. Aprobada inicialmente a modificación, expoñerás ao público previo anuncio no BOP, no tabueiro de edito do Concello e na página web municipal durante 15 días, aos efectos de presentación de reclamacións. Se durante este prazo non se presentasen reclamacións, a modificación quedará definitivamente aprobada e, no caso contrario, o Pleno dispón dun mes para resolvelas. Por todo o cal, tendo en conta o informe favorable da Secretaria de Intervención, propoño o Pleno a adopción do seguinte acordo: aprobar o expediente de modificación de créditos durante número 4 do exercicio orzamentario 2018 con cargo ás transferencias do capítulo 6 por importe de 4.689,15 euros e do capítulo 2 por importe de 5.781,01 da área de gasto 9 ao capítulo 6 da área de gasto 1, tal como se detalla. Con esta modificación, o presuposto de ingresos e gastos quedará como queda da seguinte forma: el presuposto de ingresos definitivos 3.504.645,06, presuposto total definitivo de gastos 3.856.730,30. Terceiro, publicar este acordo no boletín oficial da provincia no tabuleiro de editos e na página web municipal durante 15 días aos efectos de presentación de posibles reclamacións e considerar este acordo definitivo no caso de non presentarse ditas reclamacións. Ten a palabra o portavoz de Veciños de Boqueixa. Ben, nos anunciamos de antemán o noso voto en contra a presente modificación orzamentaria. Tal e como se recoñece na proposta da alcaldía, a modificación orzamentaria proposta é froito de non cumprir unha serie de obxectivos das subvencións do Agader. O Concello de Boqueixón presentou de verdade no ano pasado o proxecto de aforro enerxético e sistema de control na etapa de Pontillón e outros, incumpríndose na realización os seguintes aspectos que foran valorados na memoria: a creación de emprego directo e a reducción nas tasas de cobro. Non se cumpreu nin a creación de emprego directo, nin se reduciu a tasa de cobro de abastecemento de auga. Motivo disto, que o HD reduciu a subvención un 16%, de 56.000 pasouse a finalmente unha concesión final de 46.000, é dicir, máis de 10.000 euros menos, incrementándose a cuantía do Concello por non terse cumpridos os dos obxectivos que eran valorables para a subvención e que fixemos referencia antes. Obviamente non podemos estar de acordo e incluso criticamos o procedimento do Concello. Non é razonable que un servicio público do Concello non conte cunha estrutura de persoal fixo. É máis, desde o punto de vista laboral, é claramente ilegal. Obviamente, despois da espectacular suba que se produciu no abastecemento de auga no ano 2012, máis dun 30% daquela, e tendo en conta o precio da auga actual é caro, pensamos que debería haber marxe para baixar as tarifas e así beneficiar os veciños do Boqueixón. Non é demagoxia, creemos que existe marxe suficiente para poder baixar os precios actuais da auga. Por último, e como sabemos que van a argumentar que os custos do servicio de abastecemento son claramente superiores aos ingresos, de momento sabemos ler e sumar, tamén queremos destacar que a xestión deste servicio está sendo deficiente. O dito de outra forma, non eficiente, como diría Mariano. É por iso que votamos contra da proposta de modificación e instamos ao equipo de goberno a que tente por solucións ás constantes eivas que ten o servicio, que se recupere a xestión de cobro de recibos e que se tenten baixar as tarifas aos usuarios. Unha mellor xestión permitirá, por un lado, baixar custos, poder baixar tarifas e ser máis eficientes. Sí, é moi, desde fora é moi bonito todo iso que vostede di, pero hoxe mesmo chegamos, vemos que escoitamos nos medios que a luz volva a alcanzar máximos históricos, o precio da luz.
non podemos baixar o precio do suministro de agua cando realmente estamos sobre atendendo un coste eléctrico enorme no tema de abastecemento de agua. Entón, por iso non se pudo baixar a tarifa do servicio. Tampouco non se subiu. Levamos de 2012 non se subiu nada. O IPC? Pois creo que non. Polo menos 2 anos. Repasamos as actas e que se subiu. Desde o 30% subeuse. Seguro demais. O ano pasado o IPC foi negativo. Como se vai a subir? O ano pasado non foi negativo. O ano pasado, antes estamos falando do 2016 para 2017, do 2017 para 2018. Non, nin o anterior, do 2015 desde o 2015 ao 16. seguro, se non repasamos as actas. O ano negativo, creo recordar, non digo consolidar, que se trouxe o pleno a baixar, a disminución. Sin embargo, cando houve incrementos, e este ano este ano concretamente, que tamén non se está bueno, de momento que se ve tan mal. Nos levamos tamén o que é o servicio de saneamento, tamén levan varios anos solicitando que se incremente e sigue sin aprobar ninguna subida. Repasarei as actas, porque si houve subidas. E o de consolidar empleo estamos tratando de conseguir de tratar de consolidar algúns empleos aquí no Concello, pero temos algunhas trabas a nivel burocrático de poder meter máis xente. Entonces, no momento non se pudo facer ninguna oposición para contratar para que alguén entrase como personal fixo no servicio de abastecemento. Entón, bueno, votamos entonces a proposta. Os en contra? Aprobas a favor. Punto número 8, aprobación da Conta Xeral do 2017. Que claro, aquí sí, decimos que aquí a proposta é o propio informe da Comisión de Contas, non? No día 30 de maio de 2018 reuniuse a Comisión de Contas presidida neste caso por Manuel Fernández Monín, e asisten Jesús Santarmeña de Besa, Alejandro Menudo de Besa, Xavier Carnaval Fernández e Perfecto Barcala Mosquera. Que asisten a Secretaria Interventora Elena Suárez Rodríguez e Ángel Moqueiro Vilar como responsable de contabilidade. O informe da Conta Xeral 2017, despois das deliberacións, darse conta aos membros da Comisión da Conta Xeral correspondente ao orzamento 2017, na que se repiten os seguintes datos. Resultado orzamentario, 852.760,97. Remanente de tesourería, 2.077.776,32. Aforro bruto, 642.778,67. E un aforro neto de 604.299,97. Ese día non se produxo ningún debate por un desencontro entre o grupo de veciños e o equipo de goberno. Entonces, si pasamos lo que para hoxe ese debate. Entonces, dou a palabra ao señor Canava. Ben, vamos a ser ou intentalo polo menos ser esquemáticos no debate deste punto. Antes de nada, pois comenzamos a intervención anunciando o noso voto contrario, que tampouco é unha sorpresa para o equipo de goberno. Dicir en primeiro lugar que no presente exercicio non podemos acabar de realizar un análisis completo de todos os apuntamentos contables do ano 2017, a revisión da totalidade das facturas e das ordes de ingreso. A pesares disto, si tentaremos facer unha breve análisis de algún dos aspectos que consideramos destacables da conta xeral que se trae a aprobación. Vamos a facer unha brevísima análise contable e
pois finalmente unha análisis política. En canto a análises contables, decir que igual que levamos criticando todos os anos, e este non vai ser distinto, temos que iniciar outra vez deixando constancia da grande dificultade que nos resulta no ano facer unha avaliación precisa da conta, unha avaliación do custo dos distintos programas de gasto. E imos tentar razoar esta idea. En primeiro lugar, a dificultade é o efecto chicle, do que chamamos efecto chicle, do recoñecemento extrajudicial de crédito, é dicir, das facturas pasadas dun ano para outro. Ao pasar facturas en control dun ano para outro resulta certamente complicado facer unha fiscalización da conta anual e saber o financiamento de cada un dos programas e os custos de cada un dos programas. Existe en segundo lugar, un efecto chicle accesorio. Ademais deste recoñecemento extrajudicial de crédito, temos facturas correspondentes ao exercicio 2016 que moitas veces son cargadas no 2017 e facturas de final de ano que poden ser imputadas nun exercicio ou no seguinte ou todo o contrario. Así que teñamos datos para facer esta análisis. É verdade que este ano resolveuse en parte esta problemática, pero ainda sigue existindo facturas claramente do 2016 que están imputadas no 2017 e que non foron por recoñecemento extrajudicial de crédito. Vimos que nesta conta xeral aparecen como investimentos no grupo 600 económicos o arranxo de desbrozadoras, facturas do 3 do 7 de 2016, e mesmamente a compra de gasóleo aparece como investimento, gasóleo para os tanques municipais, facturas do 24 do 7 de 2017, existen máis. Ademais, a isto temos que engadir os pequenos rebacheos que son considerados investimentos cando deberán ser considerados gastos correntes. Isto xa temos analizado pois, cando debatimos os plans pos da Diputación. En cuarto lugar, os gastos do gasoil non aparecen imputados aos programas de gastos específicos, polo que non podemos obter unha información fiable dos centros de custo dos distintos programas de gasto. Igual podemos dicir dos gastos de desplazamento, compra de material de oficina, etc., que aparecen sempre vinculados ao programa de administración xeral, no programa 920. En quinto lugar, aínda que non temos unha cifra final, segue, ao igual que vimos comentando nos últimos anos, existindo altos volumes de facturación realizada con Renda Facorro María Luisa por materiais varios servidos sen ningún tipo de contrato. Son compras puntuais, pero tan puntuais que suman un montón de facturas e unha cantidade moi considerable. Existindo máis negocios de venta de materiais de construcción no noso concello, cunha facturación por parte do concello de cero ou tendendo a cero, segue nos chamando a atención que isto non se corrixa. En sexto lugar, nos ingresos non se mellorou tampouco moito na súa xustificación. Referímonos neste caso aos ingresos da piscina de diversas actividades culturais. Existen multitude de métodos de pago actualmente que deberán empregarse reducindo o efectivo a unha cantidade anecdótica. Levamos anos manifestando que todo ingreso do Concello debe ter unha xustificación, que debe haber matrices de saber por que, canto e como pagan os servicios os nosos veciños. Recoñecer que está mal non é suficiente, hai que solventalo ou tratar solventalo, e tampouco é tan difícil, non queremos que sexa tan caro. En sétimo lugar, faltan as amortizacións do inmobilizado, como recoñecen na memoria. Pese a terse realizado a informatización do libro de inventario do Concello, non se aplican as amortizacións contables, polo que a primeira parte da conta, agora se o recoñecen vostedes na memoria, non ten ningún sentido contable ni económico. En fin, dos 7 puntos comentados, poden inferir que non fagamos unha análisis pormenorizada dos resultados contables, remanente de tesorería, resultado orzamentario, grau de execución dos orzamentos, grau de execución do investimento, ingresos, custos dos distintos programas de gasto, posto que do que dixemos hasta aquí pode inferirse que a práctica contable do Concello se está facendo, que na práctica contable do Concello se están facendo transferencias de crédito entre distintos grupos de programa, entre distintos capítulos económicos, algo que, como saben, é ilegal. En canto a análisis política, decir que ademais da práctica contable incidimos no que estas contas supoñen para o día a día do noso Concello. E para isto, prácticamente planchamos a mesma conclusión que fixemos o ano pasado. Consideramos insustentable a forma de levar este Concello, un Concello que consideramos caro e ineficiente, con 45 traballadores, que na realidade son máis, e moitos dos servicios externalizados. Un Concello que se sustenta polas subidas astronómicas dos impostos directos en anos anteriores e que se manteñen no presente. Falo, as máis destacadas son as de vehículos, sobre todo o IVA, a contribución.
e tamén polo incremento constante nos últimos anos das taxas e prezos públicos, que manteñen igualmente no ano 2017. Temos a obriga de darlle un senso outro senso á xestión pública e de actualizar o Concello ao século XXI, atendendo ás novas demandas dos veciños e veciñas e atender, sobre todo, aqueles que máis o precisen dos servizos públicos, e non por solidaridade, senón por dereito. Hai que camiñar para unha xestión racional, remunicipalizando a maioría dos servizos públicos para prestalos en un xeito eficiente. Porque de seguir así, coa mesma xestión externalizada, coa ameaza de outras administracións de recoller moitos dos servizos, este Concello quedará baleiro de contido como paso previo á súa desaparición. Queda moito por facer na xestión diaria do Concello para adaptalo á realidade que todos e todas precisamos. E aquí, unha vez máis, facemos unha diagnose da situación e unha vez nesa mesma diagnose poden verse algunhas das alternativas que plantexamos. Aspiramos a sair dun círculo vicioso, aspiramos a que o rumbo deste Concello cambie dos anos de asfalto e cemento a estar na vanguarda dos servicios públicos de calidade. Necesitamos políticas activas para a xente con menos recursos, para os nenos, para os vellos, políticas de conciliación, políticas activas para os empresarios e pequenos autónomos, para os gandeiros, para os hosteleiros, para as asociacións que se encargan da dinamización da cultura. Necesitamos un Concello vivo que se desenvolva e medre. Temos que camiñar cara a unha prestación de servizos efectivas ás novas necesidades da xente e que permita que o Boqueixón sexa atractivo para vivir e traballar. E iso só é posible se incrementamos o nivel dos servizos, comunicación, servizos educativos e culturais, conciliación, apoios aos sectores productivos, cuidado do medio ambiente, ao sector turístico. Porque podo asegurarlle que daquel Concello que se presumía hai anos con máis servicios que outros do rural, hoxe consideramos que non queda nada. E cada vez a xente que vivimos en Boqueixón saímos máis caro vivir aquí. Porén, as políticas que están resumidas nesta conta xeral e que van a ter o seu voto favorable, previsiblemente, resumen tan só as políticas de parcheos, asfaltos, puntos de luz e pegotes de cemento. Políticas todas que nos están empequenecendo en xente, en oportunidades e en futuro. Se algún día deciden algún tipo de políticas que poida, por un lado, fomentar sectores productivos estratégicos, pular por unha estrategia medioambiental sustentable que permita fomentar a actividade turística, establecer unha estrategia de asentamento poboacional, mellora nas comunicacións e non son nas viarias. Neste caso, conten con nós. Neste caso, garantimos de un noso leal apoio e colaboración. Mais, de momento, esa estrategia Boqueixón 2020, que aspiraron a crear, vai camiño de 19-19. Bueno, despois dunha lección de contabilidade bastante clarificadora e despois seguidamente dunha lección política do que se pode prometer, do que se pode facer nun mundo digamos ideal. Evidentemente iso está todo moi ben. O Concello de Boqueixón ten que tratar de facer o que pode cos seus recursos, que estamos detraendo das arcas dos veciños vía impostos, vía as subvencións das administracións públicas, e trátase de darlle o mellor sentido a eses impostos, o mellor sentido a nivel de inversión. Estáse facendo un gran esforzo gastando en servicios sociais, que creo que realmente é a partida dos presupostos da Conta Xeral que máis medrou. O ano pasado incrementaronse as horas de atención a domicilio creo que casi pode ser un 30%. O presuposto ten que asumir, iso vai a conta do presuposto do Concello. A parte que aportan os usuarios é prácticamente mínima. A parte que aporta a administración, neste caso a Xunta de Galicia, tampouco non se incrementa esa proporción, pero a parte que se incrementa o Concello tamén é importante. A Guardería Municipal creo que é das mellores valoradas a nivel de toda a comarca. O sustento básico desa guardería é o Concello de Boqueixón, non son os usuarios, que prácticamente máis do 50% non paga nada. Entonces, todos esos recursos que o Concello de Boqueixón
dos que dispón estánse usando e creo que se usan aquí non se fai inversións por tirar as inversións, faise todo con vistas a que mellorar os servicios dos nosos veciños. Os servicios externalizados remunicipalizar eses servicios. O servicio de abastecemento de auga é un servicio que nun concello como pode ser Boqueixón, cando realmente non hai suficiente personal cualificado para facer con maquinaria suficiente para desempeñar ese servicio, é un servicio deficitario. Dá lugar a moitas queixas dos veciños porque hai moitas averías que non se consiguen reparar ou subsanar en un espacio de tempo debidamente ao acorde hoxe en día. Unha empresa que se dedique a ese tipo de servicios, que preste ese tipo de servicios, en horas ten subsanado esas averías. O Concello de Boqueixón ahora mesmo non pode facer ese tipo de servicio. Temos problemas a hora de contratar a alguén para que nos faga reparacións. Temos moitas trabas burocráticas para poder facer esas reparacións. Entón, temos que asumirlas nós, e o personal tamén ten os seus horarios. Hai moitas trabas para poder facer horas extras, traballa fora de horas. Eso non se está obligando a nadie a facer ese tipo de horario. Entón, temos que tratar de facer os servicios o máis rentables, pero co que temos. O tema do abastecemento de auga é un servicio que non é rentable para o Concello, como Boqueixón. Noutros concellos, se son moi grandes e teñen moito personal, teñen moita inversión en maquinaria, posiblemente igual o poidan sostener. Pero eu vexo que, por exemplo, en Teo non é un concello que asume o servicio de abastecemento de auga, e a maior parte dos servicios que fan son subcontratados. Non teñen personal para determinadas cousas, non teñen para averías, para análisis, para todo, teñen todos subcontratados, non fan eles. Entón, creo que hai moitos neso de asumir todos os servicios. O propio Concello, creo que aí hai moitas cousas que falar. Ten alguma cousa máis? Eu creo que non son un lumbreras. Cando digo que compran o gasoil, anotan no grupo de investimentos. Non, eu neso... Bueno, eu vou che dicir o seguinte, vamos, señor Canaval, eu non vou a dicir se iso é certo ou deixa de ser, porque supoño que é certo, porque usted está dicindo. Non lle vou dicir a persona que leva a contabilidade se realmente esa factura anotou unha conta que debía ou non. Eu non me dedico a revisar a contabilidade ao funcionario que leva ese servicio. Entón non podo coller e decidir pois está ben ou está ben, que non o vin. Se me teño que... Non, porque preguntamos yo a persona, por eso ven, porque penso que debe de ser un proxecto de gasto das obras executadas por administración. Outro dos problemas, executar obras por administración moi bien, moi bonito en letras, pero para executalas trae o seu. Entonces, ao ser unha obra por administración é un proxecto de gasto, e si vai no capítulo 6, porque ademais hai que justificalo, é da Diputación. Pode ser desa de enfrente? No, bueno, por eso de contabilidade que está aquí, si lles permitimos, ou é eso, non? O concepto da factura pon gasóleo A, pero depois claro, municipais, punto, perdón. Sí, pero hai os proxectos de gasto e é deso, precisamente, concretamente esa, tanto e por posible, o do gasóleo, o do arranxo, posiblemente sea unha desbrozadora que se utilizou aí tamén e se aplica aí ese proxecto de gasto. Do proxecto de incendio. Da subvención de brigadas. Das brigadas, claro. De todas formas, un proxecto de gasto. Ou eu son lelo de todo, que tamén pode ser, non, é complicado. Un arranxo non é un investimento, o sea, poden mirar a lei a toda, estará porque o teñen que facer así para justificar unha subvención irregular, pero iso é irregular. Obras por administración. Un arranxo
No, pero ainda que sea unha obra por administración. Sí, unha obra por administración, o Concello E igual fasa necesita obra, sí. comprar, é un suministro, necesita comprar. Sí, Sí. no inventarías ese local como un investimento en todos os gastos. Cando se inscriban no inventario, si pasan a ser investimento, pero meteres non, é o que entendo, pero bueno, parece unha cosa moi extraña. Sí. Ben, iso por un lado, digo que non fixen unhas cousas, simplemente fixen un relatorio do que me chamou a atención e do que nos leva chamando a atención por outro lado, o recoñecemento extrajudicial de créditos, os ingresos da piscina e máis das actividades culturais e todo iso levámoslo dicindo moito tempo. E en canto a outra parte, eu creo que tampouco vivo nun mundo ideal. Non vivimos. Non vivimos. Non. Ora, penso que si por un lado promovemos a eucaliptización do terreno e por outro tentamos promover o turismo, tiramos os cartos. Entón hai que ser un pouco coherentes co rollo. Se facemos un proxecto de investimento de 450.000 euros no Pico Sacro, pois iso ten para incrementar o turismo, do cal estou moi de acordo e me alegro, iso ten outras implicacións tamén sobre o territorio, non? Que habrá que resolver, chegar a convenios os propietarios das fincas para que planten con plantas autóctonas ou tal, porque non podemos meter algo e facer algo bonito e ter unha plantación de eucaliptos. Creo, se é o turismo que queremos atraer, é o mismo que quero atraer eu. Por algo empezamos, nós temos que, por de momento, estamos tratando de o que é do Concello, plantar especies autóctonas, e vamos a tratar de, unha vez que teñamos feito todo eso, tratar de conseguir que as masas comuns que, por exemplo, que nos deu agora a concentración aquí en Moquexón, tratar de conseguir acordos con propietarios de aí da zona toda do Pico Sacro para que nos cedan a nos terreno ali no entorno, sobre todo na contorna do Pico Sacro, e nos deixar esas masas comuns para, o sea, en cambio, para tratar de facernos con terreno todo alrededor do Pico Sacro e poder cortar todo o que é eucalipto e pino e tratar de ter eso, a parte de desbrozado, plantar pues, castaños, carballos e as obreiras, que son realmente as especies que creemos que se deben de poñer por aí. Ben, despois, dicirlle que os servicios sociais, se usted fai o porcentaxe que paga a administración autonómica, non é tan ridícula, pasa moito dos 60%, incluso do 70%. Ahora mesmo son 13 euros que nos costa, creo que a hora normal, e a administración paga 9,37, o sea que paga unha parte moi importante. Sí. Non vamos a... A escola infantil si ten razón, porque non chega a 40.000 euros da subvención da Xunta, e os dos usuarios tampouco, se hai un déficit de 40-50.000 euros. Creo que algo máis xa. Aí si é certo, non? E no da remunicipalización, pois faremos... debatiremos desto. Eu creo que é máis incompetencia do equipo de goberno que filosofía propia do barrio. Creo que son incompetentes nese caso. O sea, vamos a ver, un servicio público non ten por que ser ineficiente per se. A empresa privada, se o presta e o dá prestado, a administración pública ten que ser capaz tamén. Se non é capaz de facelo, é porque fallan cousas. Incompetencia da xestión pública. Non sei, o que decía, o que dixemos nos últimos anos, que nos gustaría atoparnos unha estrategia para que o Boqueixón non perda a poboación, cando menos a manteña, non? E eu creo que estou convencido, estamos convencidos de que a única maneira é incentivar o transporte público e intentar os servicios de comunicacións, non estamos falando de asfaltado de vías, que moitas veces non van polas que pasan pouca xente, porque cada vez somos menos, senón os servicios de internet. Unha vez esas dúas materias, e desde o Concello, xa sei que non son competencia directa do Concello, pero pódense facer algúns plans de mellora para intentar que a xente, cando menos a pouca xente que damos aquí, non nos vexamos obrigados a ir a Santiago. Hoxe en día vivir en Boqueixón é caro, moito máis caro que vivir noutro sitio. Se non traballas en Boqueixón, e traballar en Boqueixón é difícil.
porque os servicios que necesita calquera empresa o que non pode ofertarlos. Entonces aí é onde temos que poñer un pouco por eso falamos do apoio ao sector empresarial tamén, e moitas veces non un apoio directo dunha subvención directa, senón de facilitarlle medios como poden ser as comunicacións. Temos un caso palmario e se non pasas usted por Campo Rapao. Campo Rapao é unha zona do concello que perdeu movimento nos últimos anos, que se ve, que se nota e que se paga. Fale cos comerciantes de Campo Rapao e dirálle o que lle supuxo unha cousa que nos pode parecer tan tonta como o peche do Banco Gallego. Esa cousa que ten que facer o Concello, non, pero ten que incentivar a que non marchen as poucas empresas que hai aquí e a que poidan medrar a través deso, de servicios públicos. E se temos que facer unha aposta dos 3.400.000 euros que temos de orzamento, ter un transporte público máis adaptado ás necesidades da xente, pode salirnos a canto? 30-40.000 euros anuales. Asumamos ese risco durante 2 anos a ver o que pasa. A Fundación Pedro Pérez acaba de facerse con 2 pisos en Lestedo coa idea de alquilados, non? E poder facer. Bueno, pois se non hai transporte, será moi difícil de vender os pisos. De alugar os pisos. Porque a xente non compra ou non ven a vivir para Lestedo porque lle resulta caro, é que resulta caro. Eu non estou especialmente de acordo neso de que os medios de transporte que sobre todo na zona del Lestedo que sean tan Lestedo realmente non é Santiago. Non, pero é unha zona que ten os servicios de transporte públicos peores que hai 20 anos. Oxe, no 2018 tiña mellores servicios no ano 98 do que ten no 2018. Sí. Seguro, ademais. En transporte con Santiago. Eu creo que non é. Sí. Normalmente as empresas de transporte, neste caso, que é Bombús ou é Bombús que vai por aí, me parece. Realmente creo que considero que en caso de que houbera moitísima demanda habría moitas máis liñas. Realmente as liñas que hai son as que agora vai exigir que teñen que cumprir máis horarios, evidentemente van a ter que fazer máis horarios. Pero hasta agora realmente Lázara e Mosquera teñen as liñas por aquí por esta carretera e teñen bastantes liñas, ou sea, aumentaron con respecto ao, por exemplo, ano 98, así que claro que aumentaron, pois hai liñas desta línea de aquí, sí. A de Bombús non, seguro ademais. Seguro ademais que o servicio é peor que no ano 97. Cando eu empecé a universidade, segurísimo. Que novo eras. Que novo eras. Cando se falamos de 20 anos, do que pasou hai 20 anos, xa non nos podemos considerar, non? Pasamos unha barrera complicada. Pois nada, sobre esas cousas, sobre o acceso a internet, que falaremos nas preguntas. Agora hai, aparte do proxecto que vamos a comentar do Lestedo, máis do polígono de Sergude, hai outro que vai telefónica, que vai aquí no Forte, tamén vai meter fibra óptica. Agora tamén próximamente nestes próximos meses ou 2 meses hai un proxecto tamén financiado co Ministerio que os outros adjudicaranllos a R e este adjudicaranllo a Telefónica. Entón creo que nos próximos 2 meses estará por aquí, eu creo, o núcleo aquí todo forte vai a ter fibra óptica tamén. Entón estáse presionando un poquinho a Antega para que nos metan máis, ou sea, que enlacen todos estes. En Sergude, por exemplo, a ver se desde o polígono, porque agora na senda pionera aquela, vai xa cableado todo o subterráneo para poder meter fibra óptica e levar fibra óptica desde o polígono xa ao resto da parroquia, todo que despois teña que ir por cabos, por os postes de Fenosa. Então, realmente estamos tratando de conseguir que eso se faga, igual que en Lestedo, porque en principio vai a zona toda de Vilar e tal, pero estamos tratando de que nos metan tamén a zona de Ramila, a zona da cooperativa, todos aqueles áreas que sigan forpados, que sigan todo tamén a parte del Lestedo onde haxa máis necesidade de ampliar o que é o servicio de fibra óptica para todo o Lestedo, todo o que se poida. Bueno, un proxecto bo do Concello, por exemplo, pois podría ser, se nos meten a fibra, pois poder o Concello ampliar, igual que fai unha pista, de facer as canalizacións e de poñerlle o cable ali para que o conecte, por exemplo. E ir mirando, é que
son excesivamente vello nestes temas e levámoslo dicindo moito tempo e non sei, Bueno, non vemos que exista unha estrategia. vamos a votar entonces a conta xeral. Vos votades en contra, me parece, todos. E a favor. Punto número 9. Relativo a unha alegación presentada contra unha ata de deslinde. Con data 30 de abril de 2018 realizouse o deslinde do camiño do sitio da Revolta, parroquia de Vigo, na zona lindeira entre as parcelas 420 e 417 do polígono 10 e parcelas 632 do polígono 503, en presenza da abogada dona Jacoba Millán e do enxeñeiro técnico agrícola don Cándido Rodríguez, en representación dos propietarios da parcela número 420 e da abogada dona Mercedes Bugallo e do arquitecto técnico don Manuel Rañó, en representación dos propietarios das parcelas 417 e 632. Con data 14 de 5 de 2018 foi remitida a correspondente ata ás partes interesadas propietarias das referidas parcelas. Con data 11 de xuño de 2018, don José Juan Vilar Amigas comunica ao Concello a súa conformidade e con data 10 de 7 de 2018 don Carlos e dona Nieves Iglesias Martínez presentan unha alegación de desconformidade co trazado do camiño e solicitan que se reconsidere dito trazado no que se refire aos puntos 2 e 3, debendo situarse o trazado no linde leste da parcela 420. Feitas as comprobacións pertinentes e tendo en conta que o deslinde efectuado polos técnicos fundamentase nos datos da concentración parcelaria da zona, considerándose en consecuencia correctamente realizado o deslinde, propoña ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Recitar a alegación presentada por don Carlos e dona Nieves Iglesias Martínez contra o deslinde e a correspondente ata de deslinde previo do camiño municipal, efectuado na zona lindeira entre as parcelas cos seguintes datos catastrais: polígono 10 parcela 420, polígono 10 parcela 417 e polígono 503 parcela 632. E segundo, dar conta deste acordo ás partes interesadas aos efectos que consideren oportunos. Este punto quedou sobre a mesa no anterior pleno, habida conta de que se estaba polo que nos sabíamos que estaban tratando de chegar a un acordo entre as partes para facer aí un cambio entre unha permuta de fincas para deixar este tema xa zanxado. Creo que non houve acordo entre dúas partes, entón en principio nós temos que seguir adiante, non podemos deixar isto máis tempo sobre a mesa, entonces temos que actuar en consecuencia. Ten a palabra, señor Grava. A ver se entendemos a historia, porque iso é nos complicado. Ben, existe unha acta de 30 de abril no que entendemos que había acordo entre todas as partes, o Concello e os dous, non? Non, digo, vou a facer un relatorio a ver se realmente estou no certo. Se cadra é que me perdín varias veces. Despois disto, o mesmo día do pleno de xullo deste ano, cando se iba a tomar o acordo da acta de deslinde, e cando nos chega un escrito que é unha alegación, non, dunha das partes. O sea, que estaba de acordo na acta de deslinde, di que non estaba... No, a ver, non. Fíxose o deslinde. Un técnico foi a medir, marcou según os planos, depois dixo que o camiño tiña que ir por tales sitios, por tal zona. Fomos ali, marcouse en presencia dos interesados, ou dos seus representantes, vamos. Entón, mandouse depois unha acta conforme o que se había feito. Entón, o 11 de xuño, un dos interesados, José Juan Vilar Amíguez, dixo que estaba de acordo, e o 10 de xullo a outra parte foi a que presentar que non está de acordo. Presentou o papel o día 12. O día 10 de xullo, exactamente. Exactamente. Vale. Entendemos de que o acordo que se vai a tomar ahora é rexeitar esa alegación, non tomar o acordo do pleno. Exactamente. De momento, desistar a alegación. Entonces, algo xa entendemos. É difícil a historia porque non o vida o diario.
A vista do expediente plenario non observamos argumentación xurídica e técnica para o rexeitamento da alegación. Simplemente o único que se pon, e digo textualmente o que acaba de decir o alcalde: feitas as comprobacións pertinentes e tendo en conta o deslinde efectuada polos técnicos fundamentándose nos datos da competencia parcelaria da zona, considerase en consecuencia correctamente realizado o deslinde, pero non se di nin por que se considera correcto ou porque podría estar correcto a alegación. É dicir, non existe ninguna argumentación xurídica nin técnica que analice a alegación presentada, que eran varios foros. É o que entendemos. Entonces, nos, á vista do que se nos pon aquí, nos vamos a absternos no da alegación, mais o que sí que consideramos necesario é que se nos faga, bueno, que se nos pase un informe xurídico e técnico de todo o asunto. Non sei nada outra vez. Xurídico, a verdade, non sei, polo que a min respecta, non sei que informar aquí, porque, non sei, estaban, foise en presencia de ambos, naquele momento, estaban de acordo, e nada, e rexeitar a alegación, e logo, que vai ao juzgado, que sea o juez o que decida. Técnicamente, pois, tampouco hai unha razón. Técnicamente se hai un informe, foi o que se pasou ás dúas partes, nos cales se dicía por que se fía feito o deslinde. Pasouse a acta. Digo, a problemática non a coñecemos, o que nos dixo está aquí, non? Si, está ali Carlos. Que nos comentara da vez pasada algo é o único que sabemos. Pero ustedes están dándole, non, a alegación? Entenden a alegación? Entenden e saben o que piden? Non exactamente. Resulta moi complicado. Pois é, máis para unha persona, falo no aspecto xurídico, que non coñezco a zona, iso que estuven ali o día da ata, pero é complicado. Eu non sei, retrotraense hai máis de 30 anos. É difícil. E que nos resulta nos complicado tomar unha posición de algo que non controlamos e ainda encima tampouco temos unha argumentación xurídica. Se cadra non existe argumentación xurídica, non lle estou dicindo se cadra non existe, pero resulta nos complicado poder tomar un acordo porque non entendemos. Eu tratei de mediar entre a ver se había forma de que de acordo que estaban falando se chegase e fose a bon porto, pero non. E aparte, este tema non está no juzgado, se pregunto porque eu xa non o sei. Non procede do juzgado xa. O xulgado obrigou os erros a facer o deslinde. Claro. O xulgado obrigou o Concello a facer un deslinde. Vale, entonces agora o Concello mandou... O Concello ao xulgado tamén, porque o deslinde fixo non están de acordo. Claro, por eso digo, que decida o juez. Se o problema de 2 ou de 3, a saber cantos máis poden figurar no xogo. Por eso, que vai ao juzgado, nos mandamos a ata de deslindo ao juzgado, non? Que se enfrenten a nada, porque non... O sea, consideracións jurídicas para decir está correcto ou non está correcto, e que non hai, fixo o deslinde, xa está, o deslinde, xa está. Iso é o que pasa. É complicado. Vos abstedervos, nós votaremos rexeitando a alegación. Abstención. Sí. E Pepe, a favor. Outros cuantos de miles de euros como o de Ramos. Sí. E outros cuantos anos máis. De xuicio. Punto número 10. Dar conta da aprobación do proxecto de actuación do Pico Sacro. Aprobar o proxecto modificado da actuación no Pico Sacro coas correspondentes modificacións cronolóxicas de execución de obras, reaxustes de obras e orzamentarios que non afectan ao orzamento total. O proxecto modificado inclúe as seguintes actuacións no 2018. Actuacións no entorno do Pico Sacro, presuposto base de licitación 70.267,28, que se actuaría no depósito de auga máis na limpeza de covas. Outro proxecto sería, outra parte sería roteiro de camiño de Santiago, presuposto base de licitación 146.947,38, que é unha modificación parcial no roteiro de camiño de Santiago, centro de interpretación Pico Sacro.
e outros son actuacións no Centro de Interpretación do Pico Saco, presuposto base de licitación 82.785,34, que son actuacións previas de limpeza, albanería, acabados, carpintería e instalacións. Aprobar a solicitude de modificación do proxecto de actuación no Pico Saco xullo 2018 á Axencia de Turismo de Galicia coa chega da seguinte documentación recollida no artigo 12.3 da resolución pola que se establecen as bases reguladoras. Solicitar á Axencia de Turismo de Galicia un pagamento anticipado de 150.000 euros correspondente ao 50% do importe total da segunda anualidade de 2018 e dar conta deste acordo na próxima sesión plenaria. Modificouse o proxecto para facer a senda, sobre todo encaminhada a facer a senda toda baixada do Pico Sacro pegada á marxe dereita da carretera que baixa a carretera asfaltada. Facer unha senda todo por ali, porque realmente consideramos que é mellor meterla por aí que non meterla por medio do monte. Por medio do monte tras facer xa directamente nós, pero teníamos máis problemas con desde patrimonio e tal, entón acordamos coa autorización de Turismo de Galicia facer a senda por pegada a carretera, entón realmente é por onde máis xente pasa, entón darlle un metro e pico de comodidade para baixar todo por a pegada da carretera, pois creemos que é máis beneficioso para subir desde o centro de interpretación. A idea é chegar aos centros de invitación con esa senda. A idea original é que os peregrinos que queiran que poidan subir desde os cruces do Salceiral hasta o Pico, non? E a idea original, bueno, pero pasa por ali o camiño, o sea, que poidan subir desde o fin do camiño do Salceiral hasta o Pico, non? Ou sí. mándalos ao centro de interpretación. No, pero tamén a idea tamén é que desde San Pedro de Villanova que suban por arriba e se vayan directamente ao Pico. Temos, se marcou nos carteles informativos xa un novo recorrido para que poida... E para baixar polo lado da carretera, entón? Claro. Vexo máis bonito, vío máis bonito de baixar polo monte hasta o... Pero van a estar as dúas sendas feitas. A senda esa está feita. Sí, pero realmente van a manter as dúas. O que pasa que esta non estaba sin facer, entón vais a facer esta para tamén darlle opción a que a xente que suba por aí que pode baixar por outro lado. Van a estar marcadas as dúas. Entón, o punto número 11 son mocións números 59, 60 e 62 presentadas polo Grupo Municipal Veciños de Boqueixón. Nos xa lemos. Entón, o máis importante. Moción para a implantación de medidas de control e eliminación do amianto. Exposición de motivos. O amianto ou asbesto é un mineral con unha gran resistencia ás altas temperaturas. Por este motivo foi moi empregado como aillante en fornos, calefaccións, tuberías, pezas de motores de vehículos e en múltiples materiais de construcción como as pranchas empregadas para o recubrimento de tellados uralizas. As autoridades médicas demostraron fai anos que os produtos relacionados co amianto provocan cancro con unha elevada mortalidade. Desde 1977, a Axencia Internacional de Investigación sobre o Cancro, dependente da OMS, recoñecía que en los seres humanos la exposición a todos los tipos de amianto se ha traducido en una alta incidencia de cáncer de pulmón y mesoteliomas. Igualmente, un exceso de riesgo de cáncer de tracto gastrointestinal y de laringe han sido comprobados. En 1987, a Axencia contra o Cancro incluiu o amianto no grupo 1 de carcinoxenicidade, tipoloxía de maior grado. No noso país esperanse un total de 40.000 a 50.000 mortes a causa do amianto, dai que o ano 2040. En España, dende o ano 2001, prohíbese a produción, comercialización e instalación de amianto e os seus derivados.
No tocante ao noso municipio, consideramos que a poboación non dispón de información suficiente sobre os procedementos de recollida e tratamento deste tipo de materiais. Lamentablemente, non é inusual ver anacos de urelita nos contedores de lixo, tirada en camiños, debido ao descoñecemento de que facer con estes materiais ou ben a imposibilidade de poder afrontar o custo económico que supón contratar unha empresa especializada en desamiantado. Outro interrogante que nos xorde é se a empresa que presta o servicio de recollida de lixo está procedendo á retirada e almacenamento destes residuos, así como se está a facer no punto limpo municipal neste senso. Tendo en conta que a recollida destes residuos de construcción é competencia municipal, solicítase ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos: que o Concello inste a elaboración e publicación dun informe sobre a situación actual de xestión de residuos de fibrocemento á empresa adxudicataria da recollida de lixo, que os servicios municipais elaboren un inventario de inmobles públicos, escolas unitarias, locais sociais que conteñan amianto, e no caso de existir algún inmoble con urelitas con amianto, elaborar un plan urxente de actuación para a súa eliminación, que se promova a instalación dun servizo de recepción de residuos domésticos con amianto no punto limpo, que se poñan en marcha campañas de información aos veciños onde se recollen os seguintes aspectos: información sobre se as vivendas poden conter amianto e o risco que supón a súa inexplitada manipulación, protocolo a seguir tras a súa detección, información sobre os programas e axudas económicas neste eido. Supoño que é bastante interesante a moción, e, bueno, estaremos todos de acordo. Estamos todos de acordo no tema do amianto. Noutro non estamos de acordo. Vamos a ver, a empresa que presta o servicio de recollida de lixo é o Concello de Boqueixón. O Concello de Boqueixón, entre o seu, a recollida de lixo non incluye os materiais de construcción. O amianto teño que recoller e tratar empresas autorizadas. O Concello de Boqueixón non pode poñer no punto limpo un servicio de recollida de amianto, porque para iso teríamos que ter unha empresa expresamente cualificada para recoller, para ter ese tipo de almacenar ou tratar ese tipo de residuos. Que se fai entón? Aquí pos que diste que a xente que non está suficientemente informada. A xente está suficientemente informada. Claro que sabe, para que sabe que lle costa, un diñeiro chamar a unha empresa que che veña a recoller todo eso e levar a un punto onde se poida tratar e que a empresa faga todo ese traballo. O Concello non pode asumir ese servicio. Podemos fazer un folleto informativo dicindo a xente o que ten que facer con ese tipo de residuos. Calquera normalmente cando calquera familia ou calquera persona que faga quería facer unha obra na súa casa, pois que ten urelita na casa. Ben, entonces, se contrata a alguén, a un albañil ou que sea, para fazer ese traballo, o albañil sabe perfectamente o que ten que facer. Sabe que non pode manipular esas urelitas e que ten que contratar a alguén que para que vendo o que fai, coiras, mételas, botas no remolque e tiralas ao medio do monte. Entón, teremos que concienciar a xente, informarlle do que ten que facer, pero o que non pode facer o Concello é poñer un servicio de recollida dese tipo, porque senón temos que poñer personal, un determinado tipo de personal con uns traxes que parecerían astronautas, un tipo de maquinaria para fazer ese tipo de recollida especial, e despois onde lo vamos pagamos no noso Concello tamén ese tipo de xestión de residuos, cando realmente os residuos de construcción non é o Concello o que ten a obligación de tratalos. Entón, faría falta, primeiro, informar a xente, tomar algunha medida, entonces tomar medidas para que a xente non tire estas ordenanzas en calquera sitio. Claro, sí. Habría que tomar medidas. Sí, no, para evitar que a xente, mira,
Levamos a varias semanas recollendo lixo en moitos puntos vertidos incontrolados. Bueno, como están as cunetas, cando se fai unha limpeza xa ven. É que realmente, mira, vanos na Loureda, na pista que vai nas dúas pistas de Zorra que hai subindo hacia o aeroporto á izquierda, a 500 metros da carretera xeral, 2 puntos de vertido, tomamos dous viaxes dos traballadores de dúas tardes para recoller todo o que había ali neses 2 puntos de vertido. A xente non sabes a quen lle vas a reclamar que te digo eso. Que se sabe a quen se lle vai a reclamar, hai moitas veces que se sabe, o que pasa que a veces o Concello tampouco quere... No, nese caso, nos mandamos, mandouse, a nos avisáronos de que estaba ali, que mandamos a Guardia Civil a ver se podía detectar, que nada, ali non eles dixeron que non había, polos restos que había ali, polo que estaba tirado, que non había forma de detectar de quen era. Outras veces que sí que se sabía de quen eran e tampouco se tomaron medidas, Claro, somos veciños... Aquí eu se vexo a alguén que sei que tirou o bón dele, digo yo, non ia ter sufrido eso, non hago un expediente. Non me importa eso de ser veciño ou deixar de ser veciño. O que non se pode ser é un veciño malo. Un mal veciño. A ver, campaña de información feiga. Incluso, bueno, pues o mellor, unha palabra que non se debe utilizar e tal, vamos, o mellor con amenaza de que se ven estos vertidos por aí, se tiran en calquera sitio, habrá que proceder a multalos, a denuncialos, porque se non se este un problema e non o solucionamos, estamos convertindo nun problema maior. Evidentemente, nós se o detectamos e se vimos a alguén facendo ese tipo de tal, claro que se vai a sancionar. Todos que se tiran. Eso cando está nunha pública, se está nunha leira privada. Non, é igual, o Seprona que teria que denunciar ao propietario. Normalmente o que pasa é que o Seprona vai a denunciar ao propietario da finca. E ao mellor o propietario non foi o que tirou ali ese tipo de residuos. Se tira hasta nos contenedores da basura. Bueno, está ben á vista. Exactamente. Ser posiblemente ser un saco que non sea transparente e tiras. Bueno, pero se ti manipula, pero tamén a xente debe pensar que se manipulou ese tipo de produto, por moito que o meta nun contenedor, xa manipulou, xa estuvo exposto a ese produto. Eu creo que hai pouco Santos estuvo quitando ya ahorita toda, creo que tuvo unha empresa aí varios días facendo o seu traballo, traballaban que non son 3 horas, o sea, facían durante 3 horas, o resto do día, o sea, non poden estar máis de 3 horas en contacto con ese tipo de produto. Entonces creo que as empresas hoxe en día máis ou menos todo o mundo sabe como ten que facer as cousas, para que moitas veces facemos Se eliminamos entonces o punto 3, podes aceptar a moción. Outra pregunta, os locais sociais teñen aínda ourelita amianto? Os que están feitos de vello teñen todo. Pois tamén habría que eliminar. As escolas, por exemplo, xa o teñen. Habría que eliminar. Habrá que quitarlo, o opinión de outro lado. Claro, se non está permitido, habrá que quitarlo por punto. Tamén non teño na miña casa, pero non me dá o presupuesto para cambiarlos, non? A ver, todos os locales que están de vello, escolas, iso teñen, porque eu tiña todo... Establos que hai de vello, todo... A ver, isto hasta agora era o que se facía. Xa é cuestión de 6 anos para aquí ou 7. Se empezou a cambiar. Eso vai lutar moitos anos con eso. Claro que sí, hombre. É imposible. Gracias as casas non teñen un grito por baixo, teñen por dentro. Eu non creo que sea tan grave o amianto para morrer a xente, Aunque un doctor pode dicir que morre xente, pero se usaba, Xente morre cando teñen cando o tabaco mata, non hai fumas. Todo mata, Quitando o punto 3, aceptas a moción? Nós creo que o punto 1, a empresa adjudicataria do recollida do lixo non temos. Estamos sacando o punto 1 e o punto 3. Nós somos a empresa adjudicataria da recollida do lixo.
podemos facer, podemos... Quitamos o punto 3, Bueno. deixamos que O de se información. informe. Perfectamente, pois, Informes exacto, precisamente perfecto, aos pois sí, veciños, exacto, pois sí. informe aos veciños, Perfectamente. porque tamén que sepan que cando, bueno, cando pagan unha obra tal, como teñen que quitalo, que teñen que... Cando veñen, sobre todo, se veñen aquí a pedir autorización, se veñen aquí a pedir autorización, que tamén hai moitos que non veñen se poden, aparte de facer un bando ou fazer notificación a todos os veciños, dáse información de como teñen que facer o tratar ese tipo de residuos. Bando incluso mandado as casas, outras cousas tamén. Sí. Pero, bueno, cando se dá unha licencia, eso van condicionada a que haxa unha empresa Exacto. Claro. autorizada. Se vai incluir no proxecto. Se vai unha partida de residuos. Pero, bueno, Pois- que se sepa que imos andar detrás da xente que anda tirando escombros polos camiños, non? Sí, que había que chamar, a xente tiña que acostumbrarse a chamar, decir, mira, en tal sitio Os electrodomésticos. eu vin este vehículo tirando ali, entón, nós temos forma de mandar á Guardia Civil a que tome levante ata e que chegue a notificación, pero que recolla. E pequenos trozos, porque a veces si hai que chamar a unha empresa e tal, pero a ver, que se é verdad, que dices, o millón tes, non sei, un vendeiro ali de mala maneira tal, e que faz con esa orelita? Chamas a unha empresa tamén para que che veña a recoller? É dicir, trozos, restos. E en teoría lle podes tocar. En teoría non podes tocar. Ni moita ni pouca, que soñando, que ten autorización. Que ten autorización? A empresa, que pode facer? A ver, ese é como os escombros. A xente ven e dixe, teño escombro para levar, podo levar para un punto limpio. A ver, ti non podes vir con trator de escombro para un punto limpio. Podes ter un capacho. Ese é a mí normal, pero... A ver, non podes vir con trator. A xente que fai, non ten onde levarlo, tira nun camiño. Vas por un camiño e ten un capacho tirado en medio. Na orelita vai todo. Eu vexo. Nin unha cosa nin outra, non, porque ben chega xa mellor está facendo unha e chamache, onde podo tirar? Vamos a ver, son unha empresa destas de se vamos de sacos e a sapas e a quen sea, que se traen un contenedor, cobranche X e levanche o escombro todo o que generes na obra. Chocarexas todo día en capachos e xa levas os escombros. Porque despois chegan ao punto limpo e ao punto limpo dinlle, iso aquí non se pode traer, Entón, claro, despois, vamos a ver, chama unha empresa de, que tal, alquilanche un contenedor, levanche o produto, ou se levanche os escombros e está, non é tampouco tan Non complicado. costa tanto poñer un contenedor e estar facendo unha obra ali. Non costa tantos cartos. E podes botar todo ali, non sendo orelita, pero o resto podes botar. Bueno, entonces modificámola e... Facemos un inventario dos inmóveis públicos conforme están co alimento e máis información e pois eso. Exactamente, sí. Moi ben, pois entón quitamos do punto eso lo votamos, entón aprobamos a moción. Vale. Segunda moción. A segunda é do pos, non? Sí. Por orden. Bueno, pois esa tocou a mí. Falei pouco hoxe. E me paso un pouco da exposición de motivos, recordar que, bueno, as prioridades o que tentamos é indicar algunhas obras prioritarias do Concello para meter no plan pos do 2019. Saben que desde o ano 2016 que fixéramos aquela proposta de aglomerado non asfaltado que pretendía aglomerar a vía desde Ponteledesma a Codeso, pasando por Sotida e Donas, o último tramo do aeroporto que está aglomerado, a carretera que vai al Estedo hasta abaixo, que un cacho está aglomerado, outro en proceso, por Milleirosa, o campo de fútbol e que viña o Pico Sacro. Eran basicamente as prioridades que tiñamos e que están cumplidas o camiño de cumplirse, polo tanto temos que reconocer, cando falamos tamén podemos chegar a acordos. Ben, pois para o 2019 propoñemos o adecentamento do complexo da Casa de Cultura de Boqueixón, Tanatorio Municipal, Escola Unitaria Campo Rapao e instalacións deportivas, consistente en marcar unha finca nas proximidades para o seu posterior acondicionamento, dando a necesidade de contar con unha zona de aparcadoiro, ampliar o vial de acceso dentro da fábrica de Santos
con aglomerado de beiras rúas, mellorar a zona xardinada circundante con colocación de papeleiras e bancos e actuar sobre a Casa Cultura eliminando as humidades existentes, colocando novos canalóns, sustituindo a pechadura da porta de entrada principal, repintando a balaustrada e colocando no frontispicio, está claro que son os que vino que esa palabra non sabía o nome do local. En segundo lugar, pois instamos a que se elabore a segunda fase do vial Ledesma-Codeso, engadindo o ramal existente dentro do campo da festa de Oural ata Noente, o sea, engadirlle aí un cacho. En saneamento, revisión e actualización e mellora da rede de saneamento municipal con introducción de métodos de depuración natural, saneamentos sustentables, tanto con métodos de tratamento mediante a aplicación no terreo, infiltración lenta, rápida e fluxo superficial, e métodos de tratamento mediante sistemas acuáticos, humedais, lagunaxes, cultivos acuáticos, plantas forestales, bueno, ir cambiando. E en cuarto lugar, ¿qué? Sí, que foi o que dixen? Forestais. Se me va lá. Perdón. Conveniar co Concello do Pino o aglomerado dos 400 metros da estrada de Lavacolla dentro do límite do Boqueixón ao Concello de Santiago, é dicir, ainda que teña que pagar o Concello do Boqueixón, porque se esperamos que o Pino aglomere eses 400 metros cuadrados, acabará a pista en terra. Estará aglomerado o Cacho de Santiago e o Cacho do Boqueixón, porque o Pino soplalla, para que nos entendamos, ter eso asfaltado, aglomerado, en terra, ou caixa un muro no medio da carretera. É exactamente o mesmo. Entón hai que chegar a un acordo con eles para aglomerar. Pois se aglomeramos aí, a ver se eles poden aglomerar un cacho de Boqueixón que sea linde pois por onde sea, ou igual que se fai no Concello de Vedra en Ramil. Un cacho asume o Concello de Boqueixón aínda que é Vedra, e Vedra asume outro. Chegar a algún tipo de acordo, pois son 400 metros que van a quedar aí, e de momento ten asfalto, de momento. Pero cando non o teñen, que deseñeros tamén, non? No, entonces entre Santiago e Boqueixón, porque o Pino aí é un parte no, bueno, co Pino, por si podemos asfaltarlle nos eso, e o Pino a cambio asfalta noutro límite, igual que se fai co Concello de Vedra, conveniar de alguna maneira con alguén, ainda que haxa que pagar, aglomerar eses 400 metros, pero non ten sentido que estén así, e repito, están asfaltados de momento, cando haxa baches ou tal, estarán con baches, se non lle tocamos nós, eso temos que ter claro. Ou se non lle toca a Santiago, pero Santiago tampouco é interesado nesa área, os máximos interesados temos que decirlo somos nós. Touro tamén. Que? Bueno, pero somos nós de sí, ter unhas vías ao aeroporto decente, eu creo que somos interesados. Ben, por último, pois conveniar tamén co Concello de Santiago a compra e adecuación dunha finca no lugar da Susana para convertela nun aparcadoiro disuasorio. Tamén nós somos os máximos interesados que haxa, desde que se fixo a senda peonil destrozáronse varios aparcamentos ou sitios onde a xente deixa os coches ali para coller o urbano en Santiago, e eu creo que un pequeno non estamos falando dunha área como pode haber en Salgueiriño, estamos falando dun aparcamento pequeno que podería ser moi interesante pois, para deixar os coches e ir a Santiago en autobús. Tamén nos afecta moi directamente porque cada vez sale máis caro, bueno, hai que aparcar en Santiago, o sea que nos vamos, aínda que o terreno sexa de Santiago, ese beneficio porque reduce o tráfico en Santiago, que iso tamén podería decir aí algo ou incentivar ou chegar a un acordo con Santiago para que iso se faga na Susana, facer aí un aparcadero disuasorio, creo que está bastante claro. Non son grandes cousas, nin creo que sean idílicas tampouco. Deixar a cruzar a carretera bella era o mellor o resto non hai que teña que dar permiso de tráfico para que deixaran cruzar para a carretera bella quedaría claro para que non te deixan cruzar non ter forma de cruzar aí que se non a carretera bella veía moitos coches por abaixo tens que virar a joder. No, pero por abaixo a carretera está furada, podes ir andando, polo menos podes ir. Joder, espera, non moita moita. Por onde pasa o camiño de Santiago? Sí. Pero bueno, por tipo de coches. Pero que hai os pases gratis. Pero non hai terreno, non se vai vender nadie aí. Non sei que sea precio de solar. Bueno, non sei como está calificado aí está todo solar. Tamén se pode chegar a un acordo con
sei se están embarjados co aparcadero do Villanueva durante uns anos, mentres que non o Pero usan. ahora está pechado. Non sei que debe haber alguna empresa que... Mentres que non o usan, que No, pero están usando. Alguén, ahora aparcan moitos coches Pero ali. poñen cadea. Agora poñen cadeas. Claro, porque ali montaron algo, había unha reforma ali, tú eras facendo algo. E se non está funcionando, non funciona. Ali fixose algo no Villanueva. Perdón. Ali, en Campo Rapado, se nos ofreceron unha finca ali frente ao tanatorio. Para que quede xusto frente ao tanatorio, non é a de arriba. Ali no tanatorio, se nos ofreceron unha finca ali xusto enfrente ao tanatorio, que dá un lado ao outro. A de Clemente? No. A de baixo, que é de... sí. Pero a de arriba non... Que a idea sería pegar a carretera. Claro, para que se amplíe a pista. Claro, pero... Bueno, pero se che ofrecen outra, o outro che cambia. Simplemente Non sei, se non sei de intentar. Sí. Estando campo de fútbol e tal, si... No, aquí de momento suerte para isto, que hai moito aparcadero dentro do campo de fútbol, entón realmente usase bastante para ese tipo de cando hai actividades ali na Casa da Cultura, pois xa se abren o campo de fútbol para poder aparcar os coches ali dentro. Realmente pois está sempre suele haber bastante aparcadero cando se prevé moita concentración de vehículos, actividades os teatro, tal, pois xa se abre cando é a actividade do CRA e tal, pois xa se abre o campo de fútbol e xa se aparcan dentro, entón realmente tamén se verifica. Vamos, se fora asequible unha finca ali, porque realmente esa zona toda quedou non sirve para nada. A xente que ten ali, algunha neste caso a que nos dixo Candela que está en venta, era que realmente se fose edificable, pois ainda perdería un sitio máis ou menos, pero non, que non sirve para nada, non sirve, esa zona non quedou para zona verde ou zona agrícola, me parece, non? Para non ver para arriba, pero máis ali hai moito que encharca moito ali, porque hai que traballar moito, senón non podemos ter nada. Ali é un logrado, é o peor sitio. A pista esa, a verdad, cando se meteu creo que foi a corriente ou tiñase que haber feito xa pelo menos xa se houbera estado un ancho máis ou menos razonable. Claro, exactamente, un ancho polo menos como outra, como que vai desde o cruce hasta a Casa da Cultura. Esa pista quedanse todas estreitas, pero é estreitísima. Ali se desarrollase o plan máis parcial que había aí xa iba a ser unha pista máis ancha, xa iba a quedar feita, pero non sei, que tamén por un lado as empresas tamén, algunha empresa estaría medraría se tovese para onde espacio, pero non dá conseguir chegar a acordo comigo con lindantes para poder expandirse un pouquiño. Todos os propietarios pois non están ou un día enche o ollo non lle quere vender a quen lle quere comprar, pode comprar, vamos. Entón tamén hai moitas veces é problemático o tema de medrar as empresas que se non... Sí, pero bueno, había a pista, podíase mirar, a verdade é que iso quedaba... No, ali por lo menos pegado á finca esa, pois si coller a cuneta en canalizala e facer o ampliar por non ser a carretera un pouco. O tema de saneamento, vamos, pois... son distintas formas de mirar, vamos, de verlo. Bueno, esa cousa é cosa de estudiar. Se miramos o funcionamento das depuradoras actualmente, non o dudaría. Pero eu creo que non hai unha que funcione, ou que funcione ben. Bueno, ben non funcionará ninguna no mundo. Ten moitos problemas. Digo, hai que ir cara a outros sistemas. Igual que eu non son partidario de sanear o 100% das casas do Concello, eu non son partidario deso. Pois é meter kilómetros de tubo, concentrar os puntos de residuos nun solo punto e contaminar ríos. Estou máis a favor de facer pequenas fosas sépticas, tratamentos destes de tal, en pequenos sitios, 2, 3 casas, unha,
Neso case coincidimos. Sí, o de revisar a depuración, pois deberías facer, porque, bueno, hai moitos problemas en todas as depuradoras, non. E se chega para o Concello había máis. Se chega a lavar o Concello habría máis. Ben, o resto podese falar, como do Pino podese falar de... Por eso seguramente non habrá ningún tipo de problema. Nós a eles, realmente eles a nós non coincidimos máis que... Porque xa toca co Pino... A de Loureda a Prevediños... Eso xa é Touro. Claro, é Touro. É que o Pino, nós somente tocamos no Pino, o Pino colle na punta da pista, hai así unha especie de V, entra para aquí, pois o mellor, pois eso, 500 metros cuadrados, pouco máis, colle de... Non, pois o medino por curiosidade o outro día pasei co coche para saber... Son 400 metros. E habría que chegar ao acordo para poder asfaltarlo, non sei se de alguma maneira para poder facelo nós fora do término municipal, supoño que é posible. Non me seguro, eles non van protestar nada. O mellor protestanos aquí a señora secretaria cando se sepa que imos asfaltar un trozo de carretera para do Concello. Primeiro vai a falar con eles que aparte, te digo, oye, faltar isto. Sí, pero non... Eu comprendo a súa postura. Sí, pero cando cuida, claro. Eso non pode andar. Vai salir... Te vas ter outro problema, tens outro problema en Mendaño. Por aí que dese que todo está allí de los actos aquí, que xa están reclamando. É lógico. Pero bueno, cando cuida, faltar, xa está. Bueno, pues... Eu da Susana, eu creo que se podería, cando menos, mirar algunha... A finca aquela que está agora ao lado, aquela que tiña aquela toda... Estaba chea de liña para a Cunesta. Igual, Santiago ten bastantes fondos, pode comprar aquela finca para a parcadera, poñer un... tampouco é necesario comprar. Alquilamos, o que hacer... Facer un aluguer de tal, o que pasa é que, vamos, se falamos do convenio co Concello de Santiago, é para que nos poidan mandar de cando en vez a policía local por aí, porque é o seu terreno, porque non é o mesmo deixar o coche nun monte que deixalo nun sitio non que estea vigilado as 24 horas, pero que van no caixa xente por ali. Primeiro solicitarlle ao tráfico se deixara cruzar. Sería, se tráfico non deixa, entonces habrá que buscar. Eso, no, pero vamos a ver. Usa no Urdanadella. No, vamos a ver, o de mercado é que estudiar, esas son cosas todas a estudiar. O que puxeron na Pontepedriña que está sempre cheo. E a nos viña nos ver, pois, para máis as líneas pasan, a línea esa é moi boa, vai a Salle, o sea, atravesa por Santiago. Aí sí que vai meter xente. E entón poder deixar o coche, eu planteixo desde o punto de vista persoal que eu sería dos que deixaba o coche aí. Sí, que vai deixar, mas se vas para Santiago nesa altura mañá como a mí, como hai que vai deixar a pista que vai cara dos Santos, a pista que vai cara dos Santos, que ali hai altas. Bueno, pero, a ver... Ora queda grabado, Antonio. O de mercar podemos estudiar, pero falamos tampouco de mercado. Cando se poida. No, no primeiro punto, no de Campo Rapado. Hai que mirar se pode ou non, porque tamén o mío tamén tiran moito da... Bueno, si se pode mercar, pero digo, son obras que se poden... Que se poden ir tratando de meter no... Bueno, pues... Se non é no pos, nos plans que vai haber no ano que ven. Ademais, venlle ben que ano electoral e dá o terán que facer. Non, eso non se falou, non, ela dixo que tiña a súa disposición para... Coja ya a vender, non a pagar. Sí. Coja ya o ven a quen lle comprar. Todavía non o fez. Entón... É do que, non? Entón, que? Votamos a favor. Bueno, votamos a favor desta moción, a ver. Votamos a favor porque non vou cortar Campo Rapado. Seguinte moción. Imos coa última, entón. Vamos a ver.
A morte súbita é unha das causas máis frecuentes de morte nos países desenvolvidos. A súa incidencia mundial estímase en 3 millóns de casos ano, 400.000 deles en Europa occidental. En España ten lugar unha media de aproximadamente unha parada cardiorrespiratoria cada 20 minutos, ocasionando 4 veces máis mortes que os accidentes de tráfico. A fibrilación ventricular é a responsable inicial de ata o 85% das paradas cardiorrespiratorias extrahospitalarias. Neste senso, a efectividade da desfibrilación na recuperación dun ritmo cardíaco eficaz é do 90%, bueno, aproximadamente, se a desfibrilación se fai no primeiro minuto, pero por cada minuto de retraso en desfibrilar, esta diminúe nun 7-10% aproximadamente, de forma que despois de 10 minutos as posibilidades de sobrevivir son mínimas. É por iso que unha actuación protocolizada e a desfibrilación precoz son vitais. A desfibrilación precoz é un dos eslabóns da cadea de supervivencia, que engloba outros 3 puntos. O recoñecemento e alerta precoz dunha parada cardiorrespiratoria, a reanimación cardiopulmonar precoz e os coidados pós-resucitación. O noso país está moi por detrás doutros do noso entorno, no que a número de desfibriladores atinxe. Hai 2,6 desfibriladores por cada 10.000 persoas, frente aos 11 de Alemanha, aos 12,9 do Reino Unido e Dinamarca e aos 18,5 de Francia e aos 54,7 de Xapón. Por iso, a estrategia de situar desfibriladores en espazos públicos onde se producen grandes concentracións de persoas e a formación básica debe xeralizarse para acortar os tempos de resposta. Isto vai a permitir mellorar o diagnóstico e o tratamento das enfermedades cardiovasculares, incrementando así a supervivencia. Segundo as recomendacións de 2015, que son as últimas, do Consello Europeo de Resucitación, a instalación de DESA, que son os desfibriladores en zonas onde se pode esperar unha parada cardiorrespiratoria cada 5 anos, considérase custo efectivo e é comparable a outras intervencións médicas. A nosa comunidade autónoma ten regulado no Decreto 38/2017 do 23 de marzo, publicado no DOGA o 10/4 de 2017, a instalación e uso de desfibriladores externos fora do ámbito sanitario, creándose un rexistro a tal efecto. Por todo o anteriormente exposto, o noso grupo propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. 1. Celebrar unhas xornadas de formación periódica básica en primeiros auxilios, soporte vital básico, dirixidas á poboación nas instalacións municipais. Instar a distintos colectivos, institucións, colexio, AMPA, empresas de transporte sanitario, Xunta, Deputación, concellos limítrofes, 061, sociedades científicas, colexios médicos, a participar activamente na realización destas xornadas. E 3, que eu saiba, somente hai un desfibrilador no noso concello, 2 agora, pois que se adquiran novos equipos de desfibrilación para o noso municipio. Habendo 2, con outro máis estaría. E para que así conste os efectos oportunos, así na presente moción. Eu creo que é unha moción, bueno, bastante lóxica. Isto estáse a facer en Lugo, hai moitas zonas nas que, bueno, en distintos concellos de Lugo, Mondoñedo, Lugo mesmo, algunhas zonas, pois se fan estes cursos, eu creo que está ben, porque, digamos, as dúas estrategias que está visto que incrementan a supervivencia nun paro cardiorrespiratorio son as compresións, feitas ben, claro, e a desfibrilación rápido, o máis rápido que se poida. Entonces, a desfibrilación o máis rápido que se poida, para iso hai que contar con desas en sitios públicos. E o desa, o sitio, un sitio bon, non sei en que sitios están os dous. Un está aquí no gimnasio, campo de fútbol, que é onde ese é un sitio adecuado, porque... E o outro, estémolo aquí ou está na Protección Civil. Protección Civil, anda Protección Civil para que... Pois iso están ben. E o outro sería noutro punto no que se concentra unha grande aglomeración, que pode ser un Campo Rapado, Lestedo.
Eso é do equipo, sí. Claro, ese é de Vedra, non? No, no campo rapado. No campo rapado. Nós temos un fixo aquí, hai aquí un fixo. Normalmente cando o fin de semana pois está ali no campo de fútbol onde se encende as luces, está ali. Non está aquí, suele estar aquí no gimnasio. Sí. Levamos xa 2 anos facendo cursos destos de RCP. E Ricardo, que é o técnico de deportes, está indo ao colexio a desarrollar ese tipo de cursos, porque así está solicitando a profesora de gimnasia. Entón, xa levamos 2 anos facendo, e os rapazes, vamos, asisten perfectamente, e gusta, e vamos, ben implicados. O ano pasado tratouse de facer algún curso tamén para os, neste caso, para os xogadores de fútbol, dos veteranos, eso, para dos equipos de base, algúns delegados, algún tal. A asistencia foi máis ou menos escasa, pero vamos, fixose aquí creo que foi un domingo pola mañán aquí no gimnasio, e a participación foi moi escasa, 10 personas, vamos, que tampouco non era tipo de aí que eu poña, por exemplo, neste punto 2, que os concellos da área pois que poidan hacer casas aquí. Entón é unha forma de dicir, pois Boqueixón está digamos, nos primeiros postos en canto a isto, non? Entón podese convocar, por exemplo, a Vedra, Touro, tal. Se pensamos que a asistencia pode ser escasa, pois sería unha boa forma. E noutros sitios o que fan tamén é traer coches, pois os de protección civil, os de bombeiros, tal, pois para que os nenos vexan, bueno, é dicir, podese facer unha xornada mixta, non? Podese facer incluso un día cando hai clases de zumba ou de pilates ou que sea, unha clase, en vez de dedicarse a fazer iso, por mellor que fixese un curso desto de uso do desfibrilador, máis como as técnicas de reanimación, porque nós tamén temos un desfibrilador, pero de entrenamiento, úsalo que non descarga, vamos a decir. Entón, realmente poderíase fazer, sería unha mellor opción de usar facer eso, cando, sobre todo, xente que non xente maior, xente que vai indo a pilates ou a zumba, pois a mellor aproveitar unha clase desas para facer. É unha forma de que se capten e que vayan, sí. Bueno, entón, en principio, nós votamos a favor da moción. Sacamos os 3, por... No temos que ser máis duros. Para a próxima xa estamos aplantando. A próxima non pasa. Bueno, punto número 12, información da alcaldía, que son dos decretos e todo eso que se fixo, entón creo que xa se vos pasou todo, e é mellor que xa non relatalos todos. Entón pasaríamos xa ao punto número 13, que son rogos e preguntas. Ben, eu teño... Vou empezar eu. Teño 4 e vou intentar ser rápido. Se ser rápido, que xa te aprobamos as outras. A primeira... Non, son preguntas, non é para que me aproben nada. A primeira é sobre as pronunciadas e constantes baixas na contratación de obras, é dicir, desde os proxectos a como se adxudican, hai unhas baixas moi considerables e leva sabendo nos últimos 2 anos. Entonces, considero, a ver como podo decir dunha forma que sexa comprensible, se hai unha obra que estea financiada pola Diputación de 50.000 euros e ao final se nos adxudica e está financiada ao 100% e ao final se nos adxudica por 40.000, estamos perdendo 10.000 euros de outra obra. Entonces creo que hai que poñerse en contacto co Estudio Técnico Galego, revisar o que realmente estamos adxudicando e os proxectos, porque hai unidades de obra que se están escapando, por lo tanto que nos baixen as unidades de obra. Pero eu creo que son todas e moitas son moi considerables, entonces algo habrá que facer aí porque estamos perdendo cartos de outras administracións para subvencionar proxectos públicos, e podíamos facer cos mesmos cartos máis obra que non podemos facer polas baixas nas obras. Expreseime ben, non? Sí. E estades de acordo tamén? Sí, xa sido un toque Estudio Técnico que tiña que mirar os proxectos, porque non pode ser que unha cosa que xa un 10% toda unha baixa ou 5 ou 6.000 euros. Si un proxecto de 50, se hai 5.000 euros, bueno, pero hai proxectos que son 20.000 euros. Sí, pero escoita, o de Loureda salió o proxecto 93.000 euros e adjudicouse 54.
E depois achicaron o espacio. Supoño que terán que mirar o que realmente se adxudica, mirar cales son as No, pero unidades era- de obra e intentar baixalas, home, non baixalas pola mínima, pero algo aí ten que haber. Foi baixa temeraria, pero justificouna nese caso, entonces. No, pero temos, A o sea, aqueles nos proxectos que os Que adaptan un pouco máis á a realidade. realidade nosa, non? Que son todos. Sí. Sí. Eu non distingo entre os robos e as preguntas. Non, O robo estás cuñado. o outro pode ser unha pregunta, é sobre o inminente peche dos cuartéis da Guardia Civil. Escoitamos na prensa, pois habrá un mes, ou, bueno, no último mes creo que foi, que se pechaban non sei cantos cuartéis, non quero en Galicia, pero moitos. Vais a pechar o cuartel do Lestero? Unha pregunta. Si Mais. Máis do que está. Pechalo, non sei como está agora, non? Ojalá que non teñan que precisar os servicios da Garda Civil. Hai un viviño. Non digo, se se vai a... porque dicían que se iban a pechar cuartéis. No, ao principio é que realmente o do Esteo está pechado. Bueno, hai guardias por ali. Bueno, evidentemente, Ainda pola semana, o sea, polas mañáns, hai sempre hai dan 3 ou 4 uns na ruta e pois hai un ou dous ali no posto. Está aberto. Exactamente. Depois, xa pola tarde xa non hai, xa nese cuartel xa non hai nadie, xa todo depende da base que está no Milladoiro, que é onde que leva todo, onde é o destacamento que leva todo a zona de Boqueixón, Vedra, todo, toda esta zona de aí hasta Benvibre, levan toda esa zona. Entonces, que nos confirmase que les tedos se vai a pechar máis. Como uso é moi escaso do cuartel da Guardia Civil, fago un rogo sobre a posibilidade de chegar a un acordo coa comandancia da Garda Civil para dedicar os pabillóns a vivendas sociais gestionadas polo Concello. Pues eso. O cuartel da Guardia Civil estaba moi mal. Sei que hai problemas de seguridade, son consciente deso, pero vivindo onde vivimos hasta casi creo que non existe ningún problema. Pero de seguridade dentro do cuartel? De seguridade, o sea, que a comandancia tiña as casas cuartéis por cuestións de seguridade dos membros das... Pero vivindo onde vivimos, que agora mesmo é absurdo. Hai 9 vivendas, pode ser. Porque 2 pisos e 3, debe ser 9. E solo hai un rollo que está ocupado, entonces, para que eso estea, e agora non vive nadie ali, pois podría ser un sitio, aínda que non entraran polo mesmo sitio do cuartel, que poderan entrar por outro lado, pero o Concello podera botar manda chegar a un acordo con eles. Se temos algunha familia, non o digo, bueno, non sei, pode que me dea risa, porque hai anos podría considerarse unha proposta surrealista, non? Pero digo, totalmente en serio. Hai 8 ou 9 vivendas no cuartel que non están sendo usadas, e se temos algunha necesidade, pois podría ser un sitio onde poder aloxar a algunha familia que tivera necesidade. Podría solicitar a... E non están usados, porque antes o cuartel tiña moita vida, agora non ten ningún. Antes vendía moita leña. Moita leña ali. Pero, bueno, primeiro vamos a esperar a alquilar os pisos da Fundación Pedro Pérez e despois... Si, non pagan competencia, desviado. Ben, e a última que quería saber é sobre o Parque do Mes comarcal. O outro día... Se hai algún avance? Creo que hai pouco avance. Todo depende, creo que de Madrid se autorizan ou non a contratación de máis personal a Santiago. Sí, solamente está pendiente de eso. Outro día no aeródromo militar estuve con Xan Duro, estaba o vídeo, mas estaba tamén de Luis Menor, e falamos dese tema, entón dixo que ahora mesmo están pendentes de que a administración se autoriza a contratación de máis personal, entón se autoriza a meter máis bombeiros, en principio teñen un acordo por parte da Xunta, por parte da Diputación, entón falta solamente que poidan aumentar o personal en Santiago. Se poden aumentar o Santiago, pois en principio estaría xa para... E creo que vai en Salgueirinhos, onde estaba xa previsto. O sea, onde estaba o... Aquel... Costará máis a cada que facer unha nova, pero bueno. Sí. Eso debe estar... Vale, era saber algo máis, se haberá algo avance. Pero nada máis. Nos novos, sobre a limpieza de camiños públicos, hagamos a limpieza de todos os camiños catalogados do Concello, dando preferencia aos máis transitados,
os que xa máis necesidade de que sean todos. Por exemplo, por onde pasa o saneamento, que xa dixemos outra vez, daquela limposo, ahora volve a estar intransitable. Ou que vai salir por Castro. Sí. Van a ir para ali. Tú me lo semana pasada. No resto dos, sabes que trátase de levar, de limpar, o sea, de desbrozarlos todos. Que van para ali, que limpen tamén o outro que está aí en Castro, que se modificou o vecino. O problema nindo para ali. O que vai polo lado da muralla. O que vai polo lado da muralla, non? Sí, xa sei. Pero levan indo para ali os últimos 3 plenos. No. Están falando do mismo. No, para ali non, porque ali non chegaron. No, pero Para ali non. non xa vexo, o sea, vivir nun concello enorme. Sobre o campo de traballo Ponte cara a Historia, primeiro felicitar o Concello pola iniciativa, despois logamos en os informes dos traballos realizados neste campo, o número de participantes, a evaluación que fai o Concello desta experiencia. Creo que participaron 25 rapaces de 4 países, máis por do resto de España tamén había varios de países, eran de México, de Serbia, de Francia e de Italia. Había de 4 países máis, despois había de distintas provincias de España. Eles creo que quedaron encantados do que fixeron por aquí, por Boqueixón, entre que si excursións, que si o traballo que fixeron na Ponte Ledesma, que realmente fixeron un bo traballo, vamos colaborando co equipo que se dedicou a fazer a limpeza da ponte, desarrollándose, sinalizando aquí esa ruta que se fixo para en torno a 4 puntos de interés aí na zona de Ledesma. Pois creo que vamos, a valoración do Concello non pode ser mellor, e deles creo que tamén tanto os días que estuve falando con eles e tal, pois vamos eles encantados da experiencia. Non participou ningún chegador do Concello? Si, daqui estaba en Gabriel, e máis despois monitores o sea, e máis colaboradores voluntarios que foron xa a outros campos tamén que tamén estiveron indo con eles. Outro sobre o funcionamento do servicio de correos no mes de agosto. Recibimos moitas queixas dos veciños do Oral Pousada e Xotira durante o mes de vacacións da carteira titular, pérdida de cartas, deficiente reparto. Preguntamos para cando teremos coberta a vacante do novo carteiro. O Concello pode presionar, pero se estamos presionando, pero como todo o que tiña que pasar é que Monse volvese. Monse, que é a que ten praza aquí, está en Comisión de Servicios en Correos. Iba a ser para un ano, e leva xa que son 3 ou 4. 3, me parece. Entón, porque o Correo non vai a tratar de cubrir esa praza mentras Monse non, porque eles están a gastar o mínimo. Entón, se temos outro carteiro de baixa, que nos quedamos? Mandarán, sí, pero case mellor que te de baixa que non, que manden un destes de suplente que non se entrega as cartas. No mes de agosto pero foi en Lestedo, foi no Lestedo tamén queixouse xente incluso cartas certificadas que non chegaron en tempo. A ver, non das cartas certificadas levas ou levas no, que non ten cartas. Hai cartas que está outro chaval. Sí, claro. Claro, hai cartas que está sí. Sí. Pero do tráfico logo chega, né? Eles seguían tratando de levar os carteiros que fosen que o seu punto de saída fose Santiago, por ir na Costa Vella, e despois un viría desos que hai aquí, un viría hasta agora, fan aquí normalmente por mañá de 8:30 a 9:30 ou 9 para aquí, e os restos se sairían a facer o seu reparto, e as 3 terían que volver para lá. Nos queixamos e dixemos tanto o Boqueixón, creo que Verde debe facer o mismo, dixemos que eso non era, que eso non nos íbamos, en caso de que houvese algún momento nos íbamos a opoñer rodudamente a que fixesen eso, que nos interesamos que os corteiros que sacan de aí. Eles, evidentemente, os carteiros miran por o seu interés, non miran por o interés tamén dos
os usuarios, os propios os traballadores, me refiro. Cada un mira por mellor para ele, evidentemente. Pero nós temos que mirar por ben dos veciños, e todos a nós interesanos que o Servicio de Correos este aquí, e que veña, pois, entón, por iso xa eu dixen ao delegado de Correos que lle corresponde a onde dixen que o Concello vai opoñer a que marchen para lá. Exatamente, todo eso xa lle consta de por si todos, creo que esa proposta van a retirar xa de exactamente. Entón, sobre para que poñan outra carteira. Ou demandalos porque non cumplen a lei postal. Esa sería a única solución, porque nós outra historia non podemos facer. Pero eu creo que se debería... Que non entregan en tempo e forma a correspondencia. Mandaron escrita a dirección da Coruña de tal, dicindolle, mira, existe un problema aquí, non temos carteiro, non se está cumplindo a lei postal, entón o Concello resérvase, mandarle unha amenaza, resérvase o dereito de ir aos xulgados para defender os dereitos dos veciños. Preguntas sobre a utilización dos cunchos de mexillón para abonados de fincas. En que condicións se pode dar licenza para verter cunchas de mexillóns nunha leira de Lestedo, ambiente irrespirable? Xa non é a primeira vez que pasa. O Concello non dá licencias para ese tipo de... Sin permiso. Un señor que ten unha finca vai abonar a súa finca e ten que pedir licencia ao Concello para que queira ir a botar un pouco purín? Non. Ten que saber, normalmente todos saben como se debe botar, cando se debe botar e depois que hai que tapar. Estamos montos ali de escombro deste de mellón. No, pero en Millíos? No, en Lestedo, en Millíos. Eu sei que na nosa... Pero era lá arriba, hai algún, me parece ali, onde tiña que as casas de Sendes, que estaba lá arriba, non había ali, ainda que había algún sitio que... Pero ahora, realmente... Frente á iglesia. Sí, no, eso sei onde é. El Ramil tamén. No, pero ahora non debe haber. Peina están ali. Sí, eso... Pero logo que era nivelar o terreno. Problema peor. Na zona da baixo... O que eu sei, vamos a ver. Na primeira semana que votou, que me chamou moitísima xente de vender, foi unha estaría para tomar unha casa para ter meu primo. Entón, evidentemente, non porque iba igual que non fose meu primo. E realmente, vamos a ver, aquí tuveron o de Seprona a semana disso. Es que eu só podo botalo, que a finca está dentro do... está metida, está calificada para poder botar ese tipo de abono. E ten que tapalo. Claro, non sei se tapar... Non sei como ven ese produto, se ven a casca de mexillón ven, o sea, ven limpia, cocida, se tal, non debería de cheirar. Non, pero se ven sin nada, non pode cheirar. Na nosa zona da baixa xa fai 3 anos ou mellor máis. Pero botaron, montaña del, que estivo como 15 días ali. No, pero el traía os camións, botaba, de noite estendía, deixaba tapado, pero cheirara que era moito, en un momento cheiraba. O Seprona dixo-me o seguinte, dixo que según a cualificación da finca, se a finca está cualificada como agrícola e que tal, pues el pode abonar con eso. Podrá telo... Non, non pode. Non. Ten que tapar. Non pode fazer a copia, ten que botar e tapar. Claro, se ti botas isto así de gordo, de tal, como tapas eso? E xa vai botar máis encima. No, pues entonces vamos a mandar outra vez ao Seprona para que vaya por ali e que lle diga se non pode seguir votando, pues ten que retirado ali fora. Eu non... Xa vai a cheirar igual, porque sobre todo neste tempo de calor vai a cheirar igual, porque no cheiro deso con este calor, para coincidir os días de máis calor, porque cando non eso é insoportable, evidentemente, porque deixas un trociño de ventana nada máis aberto para que respires, e cando vas a entrar outra vez na casa tens que escapar para fora porque o cheiro entrou e non saile. Entón, permitido está, ten que cumprir unha serie de requisitos, igual que botar por aí está permitido, pero hai que
tapalo, depois botalo e depois tapalo, non remover a terra, vamos. Sobre o programa de conciliación familiar para o curso 2018-2019, sabemos pola información da xanera do mes de maio que para poñer en marcha este servicio precisábase dun número mínimo de participantes. Vaise poñer en marcha este servicio no curso 18-19, con cantos participantes conta e cal será o curso e horario. Iba a preguntar a Rosario cantos tiña ahora mismo apuntados e non che podo dicir, pero en principio sí. Vaise poñer en Sí. Se hai un número mínimo para Ahora, se é para un solo, pues evidentemente ao mellor igual nos dice, pois por un solo mellor que vai o alcalde co hecho rapaz e pois hecho leva ao colexio. Pero non podes contratar a unha persona para que por un rapaz. Pero se hai un número mínimo, pois sí que se vai a facer. No, é así. Non, claro, todo depende, exactamente, sí. Se hai que contratar a unha persona para ter ali, pois es 2 horas, pois 2 ou 5 días a semana, pois ten o seu coste. Sobre a ubicación dun poste na Silveira, o ubicarnos está frente á casa de Juan de Abraldes, ali houve bastantes accidentes, ainda aí atrás un tractor tropezou ali co poste, marchoulle, creo que media desbrazadora, dados tres, sabes de que sitio che? Juan de Abraldes, se fez ali ao arriba do campo de fútbol? No. Sí. É o único poste que está na carretera, os outros están na acera que é moito, é un pouco problemático. É de que é? É de Fenosa? É de Fenosa? É de Odesa, entón habrá que chamar a decirlle que teñen que cambiar o de sitio. Vale, pois falamos. Ali estreitase a carretera. A última... Pero non poñeron ele na pista, Xa, pero habrá que dicirlle que movan o poste, que saquen. O poste é un poste todo rico, que dan nas carreteras, exacto. Non vai a descar, e poñeche o poste na... Non, xa, me supoño que non poñerían ali para cambiar a pista porque dá o poste... Iso, porque de siglo non pensado as cousas. Non, habrá que pedirlle que o cambien de sitio. Sobre a posibilidade de acollerse as liñas de subvención para a creación da Casa do Maior, que sale no 12 de setembro de 2018. Sabes de que vai a historia, non? Sí. Vendo que o noso Concello cumpre os requisitos exigidos para poñer en marcha esta experiencia piloto, vais a facer algo dentro do Concello para dar a coñecer esta iniciativa e poñela en marcha, se é posible? Si, habría que mirar de sobre algunha xente que quixese a facer... De todo terá que darse a coñecer, porque... Por menos non ten conhecimento dela, supoño que a maioría da xente tampouco. Bueno, pero vamos a fazer notificar. Experiencia interesante, non? Sí, xa que non temos un local. Non temos centro de maiores, sería outra das cousas que habría que mirar. Ali vai xogar a partida nervioso, tomar un café... Van polas mañás ali, 10 e 12. Pero... ten basti moitas veces, e non é maior aínda. Casi con un xano de maior, xa casi en conta. E tan ali, o cantiño, bueno... Seguimos? Sí. Sobre a análise das augas das fontes públicas. Díxosenos nun pleno anterior que se iba a levar a cabo esta noite. Estánse a facer? Sempre tamén pregunta, se as augas están analizadas, porque o Concello das analiza, se poden ver... Sempre preguntan, sempre. Das fontes públicas. Non se fixo, non, creo que non fixemos, pero... Pois habrá que facer. Deberíase facer, sí. Por menos, catalogadas, Polo teu ben deberíase facer. Bueno, non ten que ver máis algo, pero bueno, sí. Bueno, pois auga naquela fonte. O que me estás dicindo? Non, é que moitas... Non. Moitas veces é mellor non facer as analíticas. Non, evidentemente, me refero nun pozo, moitos, mira, en moitos sitios, hai xente que se encabezona e di que toda a vida bebeu en moitos sitios poñen, non fan analíticas e poñen no potable. Alcaduda, claro, pero non debería de ser eso. Non, evidentemente, claro. Se é potable, poñer potable, se non é potable, pois non é potable. Sí, pero se é potable, nese momento pode ser que cando fixeche a analítica igual era potable, pero por circunstancias que poden pasar, pois deixa de ser potable,
e non lle fixeche outra vez que unha persona se intoxica ou lle pasa algo esa agua, de quen é a culpa? Do Concello, porque poñía que era potable. Pero o período debería ser Ti sabes que aquí tes unha fonte aquí, e aquí botaronche unha carrada de purín ali encima de unha tal, e filtrou, foise filtrando, e dentro de un mes igual tes a agua toda contaminada, e non lle vai fazer unha analítica mes a mes a todas esas aguas porque é imposible. No, puñe que cambia fora, que quiera pillar que colla, no. Non para lavar as mans, Están non? todos así, E onde ves unha fonte que se poña potable? Casi poder non potable. Non se poñe, porque para evitar iso, que hai máis xente que sigue bebendo, Bueno, Sí, creo que non que trae bebeu ali, Pero sí. non sigue bebendo, pero vai a susceptibilidade non do Concello. Pero na de 90 que ven moi profunda, moi tal, pois ali non hai moita zona de puríns, pero no resto do Tío, ahora por ali, aí onde se botou o tema do mexillón, o que nacese por ali agua en algún sitio, eso, canto tempo vai estar contaminado, canto tempo vai estar con... Ai, bebes algunha vez algún viño destes de tal, de casi sabe a marisco, tacha así un saborciño con agua tamén con sabor a marisco, vos tamén xillón. Bueno, as miñas son 7, pero son cortas, Xa empezo ben, Empezo ben. Ben, Para facer boca. Para facer boca, sí. Bueno, a primeira delas é sobre a vespa asiática, que houve dous últimos meses dous casos de morte por esta causa. Segundo os datos da Xunta, retiráronse aproximadamente 3.000 niños. Sobre todo, fundamentalmente, Coruña e Pontevedra. Na provincia de Lugo e de Ourense, menos. Segundo o mapa de control da Xunta, con data do 17 de xullo, no noso concello había entre 6 a 25 niños. E as miñas cuestións son: con que persoal e medios conta o Concello de Boqueixón para a retirada dos niños? Persoal... Outra sería cantas actuacións se levaron a cabo no que vai de ano, e a outra sería se o noso Concello tivo algunha dificultade para afrontar este tema. Por partes. Personal, temos unha persona contratada que fixo algún curso para retirada de niños, entonces temos dous equipos de vestimenta, adaptados para a retirada de niños. Temos unha pértiga que nos cedeu a Xunta o ano pasado, hai 2 anos. Entonces están o que se está facendo. Os niños que están baixos, pois directamente co spray se lle está aplicando, e depois se destruyen os niños, e os niños que están máis altos, pois vai ser a pértiga, se inyecta o produto e se retiran os niños. Dificultades que temos son algúns niños que se aparecen cando están nun árbol que pasan de 25 ou 30 metros e todo esa pértiga non chega. Entón temos problema para ese tipo de... é o problema que temos. Depois o resto dos niños estánse acercando prácticamente todos. E nese caso chamades ao 112? Chamamos a quen chamemos que non che veñen. A tiros. Comprar un helicóptero. Hai que mirar con dron. Salidas, vamos, non sei, pero creo que niños levamos eliminados moitos. Estamos nas últimas semanas todos, o que é os 5 días da semana, 4, 5 todos os días. Xe polo clima, sobre todo. Pois, eso que se sacaron, as trampas que se puxeron, elimináronse moitos, pero o clima creo que lle veo bastante bo para aumentar. Nos a casa viñeron e dixeron que ano pasado, bueno, que sabían 2 veces así, pero que este ano que a verdade que non daban feito. Pero a pelotina non quere tampouco demasiado calor. Custalle un tempo así un poquillo máis aquí, realmente este ano non é que veña un día de moito calor, pero tamén veñen meses bons, entonces realmente aumentaron moitísimo. E hai comando de xubilaos, sacando niños de velutina. E hai comandos tamén que andan a... Non, pero hai xubilaos que o levan moi sí. sacado moito. Eu conozco algúns que levan sacado moitos nos últimos meses.
Ben, a outra sería sobre o tema dos baches cero, o programa baches cero. Ben, na súa estrategia Vocation 2020 falaban no que atinxe ao plan interparroquial de estradas que arranxarían as fochancas nun prazo canto máximo dunha semana. E en que quedou dito plan? Ese foi cousa do outro alcalde. Xa está respondida, perfecto. Xa está respondida. Moi ben, moi ben. Unha pista está en tránsito, se dito unha pista, bache en bache, non ten forma de sortearlos, Outra cuestión. Lin non fai moitas datas que a Xunta investiría aproximadamente 50.000 euros no centro de saúde do Forte. Sí. En que punto se actuou? Creo que actuaron de pintura que estaba bastante mal, mas creo que tamén no tellado. Pero eso foi como o centro de saúde é agora mesmo da Xunta, entón pois non sei. Non se ve ningún cambio ali dentro de 50.000 euros. No, pintar do agudo era pintar porque había algunhas zonas que tiñan bastante falta, pero non sei, creo que fixeron moito máis. Hai moitas humedades, porque ao tempo xa o mantenimento era así. Non se podo dicir, porque a mí non se facilitaron ningún proxecto ni nada, eran obras interiores, vamos, de mantemento, non eran obras de... Como viña creo que o lin na revista municipal ou algo así. No. Ou na Xanela ou algo así, lin algún tema destos. Bueno, que eu sepa, a nivel do Concello no proxecto non o vimos, non... Vale. Non sei se a nivel de prensa, ou diría alguén, pero non, creo que na Xanela non me sona. Ben, fai unhas datas, paseando por Donas, pois falaron ali que hai anos da existencia dun balneario en Donas e dunha praia, bueno, nas proximidades do río, ali cerca de Donas. Vostedes saben algo sobre eso? Non sabemos nada? Eu non fun ao balneario ni fun á praia. Este ano duas veces. Antiguamente houve un balneario ali, sí, vale. Pero non hai nada, hai non hai restos ningún, ya. Uns salgueiros no sitio. Pero antiguamente houve un balneario ali dentro da casa de Javier. Non, aí hai unha fontiña. E aí a fonte da Burga. Hai unha burga. Bueno, onde estaba o balneario, se vas, onde se conserva unha bañera ali. É unha bañera que está ali posta. Pero despois da playa creo que quere facer Juan Manuel, non parece. Agora. Sí que... Pero debía o río de Ulla, por fora. Bueno. Eu quería tamén mirar de facer o tema ahora que conforme quere poñer eso en plan máis turístico, pois saber facer aquí o Concello e fechar algo para o tema das aguas, facer ali algo... Ter unha potenciación de rollos de balneario, non me estou dicindo que o Concello vai a facer un balneario. Ese é o que quería que eu fago o Concello. Pero digo, algún apoio nese sentido non estaría mal. É un... Porque ali hai agua, son 3 puntos. A ver... Si eran para os viaxes, algo de... Dixo que as aguas que non eran aptas para beber, non sei se son, se non. Eu dixo que ibas a fonte aquela, eu incluyo meu, porque eu tamén vou, e colle la auga ali e bebela. E de momento non morri con ela, que se lo que temos ver. É lo que temos. Vamos a ver se teñen alguna propiedade... Se teñen alguna propiedade ou así, o sea, facer algún... Analítica. A non ser se é moi interesante de que alguén... Pero si esas augas son... non. Son privadas. Vamos, realmente a agua debería ser pública. A privacidade das augas é daquela maneira. Sí, exactamente. Bueno, pero as fincas estaban en fincas privadas e todo eso. Non, fixo recopilar aí información sobre a agua, creo que teña aí un algo que sacou el cuestión de buscou para a información desas aguas del... Pues no, a mí resultaría. Creo que é un tema interesante para mirar no futuro para asegurar o da playa, o sea, de poder ir á playa agora, non sei que. Que as ensaladas e sería vai, non vai. Facemos unhas pozas ali. Oi, a mí viríame estupendo, porque quedou a ver por aquí. Quedeche cerca da casa, non? El quere facer unha playa en Donas. Serafín quere facer en Santa Mariña. Nas Insuas tamén hai que temos que e todo que a mí tamén me moi ben.
Bueno, pero, en serio, en Donas vais a facer algo? O sea, de Donas vai facer algo ali? O de Donas quere facer algo de apartamentos turísticos aquí na súa zona, pero non na casa, porque na casa non lle pode tocar. Quere facer algo, pero de momento está ainda así está buscando financiación. O sea, que eu ignoro, non sabía se era verdade ou se era... Vas a facer viñedos. Se os viñedos os coitei. Acompañan os viñedos despois hai máis. Depois quere fazer rutas turísticas, pode subir o tema da playa, o tema de balneario. Presuposto económico, que presuposto? Anda buscando. Eso non se fai na brutalidade. Como se vende o Barfica estará carto. Eso é moi relativo, é moi relativo. E que vendes non quere decir que teñes cartos, o mellor xa tes gastados antes de vender. Bueno, quedan menos xa. Vamos a ver. Outra é sobre as telecomunicacións. Tamén pola prensa se coñeceu que recentemente se extende a fibra ultra rápida no Forte, Vilar e o polígono industrial, que era o único parque que non o tiña da zona de Santiago. Ademais desas áreas, hai algunha outra área a que se estenderá? E de momento, con subvención así, tanto a zona de Vilar e a zona do polígono de Sergude, en principio iso é subvención, o sea, era unha subvención da Xunta. A través do Ministerio sale outra subvención, entón é que se vai facer aquí, van a instalar aquí a fibra óptica por aquí, por no Forte. Entón, nós trataremos de si podemos dedicar unha partida do presuposto a que esas fibra ópticas se desplace ao resto do Sergude, ao resto do Sergude, en Estedo, ao resto do Estedo, aquí no Forte, que chega, pode decir, tamén ir a Saco deso, ou tal, pero será algo que teremos que facer, pero de momento a nivel de subvencionado por parte do Ministerio da Xunta non había máis que eso. Están salindo convocatorias, ou sea, axudas para ese tipo de fibra máis a miúdo, pero de momento non... No, isto era a colección do que estabas a falar. E moitas veces descoñecense cousas, eu descoñecías tamén. Concretamente, que non digo que valga para todo o mundo, nin en todas as zonas. Pero a zona de Lamas de Vigo, e imagino que a de Loureda, que si a de Vigo xa tiña deficiencias de internet moitas, por exemplo, que é o que vou referir, pois Loureda era peor. Entón eu estaba falando que no contrato que eu tiña na miña casa, estou falando porque vivía ali, estábase pagando por un servicio de internet nulo, porque chegaba a medio mega despois de haber 2 roubos de cable e tal, que cambiaron, fixeron empalmes e tal, chegaba a medio mega, o sea, por ese servicio, máis por unha liña fija e por unha línea de móvil, estaba pagando 72 euros no último, pero bueno, non había outro internet, sabendo que era defectuosísimo, era deficitario total. De casualidad, é que isto non sei nin como orientalo, nin se habrá que comentarlo, nin si desde onde, nin como, pero eu enteréme dunha historia con Telefónica, eu con unha chamada de teléfono, prometeronme 20 megas. O satélite por radio, non? Por radio. Bueno, por radio e chama. Eu pasei de ter medio mega escaso a que me prometeran 20, que me chegaran 14. Estou aplaudindo cas orellas. A ter máis servicios, porque ainda por encima me poñen un pack de tele máis tal, moi básico, e pagar 65 euros é unha línea adicional de móvil. Isto xente eu non sabía. Que pasa? Que, por exemplo, para unha empresa, pois non é factible. Porque o de radio non é factible. Non é cómodo, porque de radio pois implica cambiar de número de teléfono. As empresas son como moi, sabes, que aquele número que xa chamas de memoria, que tal, bueno, pois as empresas claramente non queren cambiar de número. A mí importoume, perdón, que agora non podo dicir tanto. Importoume moi pouco cambialo, e cambiei o número de teléfono, e automáticamente pois eso, nada, con home, si, houve un retrasos aí, porque era Bram, porque non sei que, a min fixeronme todo tinglao, e agora estou pagando 65 euros, e teño un servicio
que, pois, onde haxa fibra óptica, iso é inmellorable, pero con 14 megas que me chegan a mí, estou que esquío. O sea, que é tomar en conta, porque se hai xente... Iso chaman eles que estás en zona de Santiago bucle. R non che dá máis de 10. Van a subir dentro de 6 meses algo, non? No. Eu creo que sí. Eu creo que No, sí. non me suben nada. É máis, eu teño unha tarifa máis alta, collín unha tarifa rebaixada durante 2 meses. Pero estás exposta. A min nadie me garantizaba que mañán non me subiran a outra. A de 72, Sí, pero digo que a oferta de Movistar, polo menos en Leste, eu creo que aos 6 meses subía algo, non, Germán? No, nesta non. A mí non me sube nada aos 6 meses. Subirache porque che teñen que aumentar servicios automáticamente. Pero esta zona non tes cobertura, entonces estamos en edición. Efectivamente, é o que estaba eu a comentar, eso chamanlle estás en zona de bucle. Que xo miden eles, eu. Ao final arregleino, despois de discutir con non sei quen por teléfono, arregleino cunha chamada de teléfono ao 1004. E pois fui a unha tienda, xa estaba registrado como que o meu número sí que estaba en zona de bucle, e nada, 4 papeles e automática, que se me retrasou un pouco, sí. Ao mellor 20 días estuven esperando, viñeronme poñer a tele, e depois tardaron 20 días en virme poñer o internet, pero xa peño. E vai genial. Como é que é o trastorno que me cambiei de número de teléfono? Va. Más por lugar por outra casa. Sí. Cando me botan. Cando vas de vacacións, con iso símbolo, leválo, podes levalo, sí, non? Sí, eso lévalo por onde queres. O sea, que é unha solución, eu descoñecía, Mira, a min cando veu o técnico facerme súa casa, dixo, non me comentes a nada. Claro, é que o teñen como un secreto, o sea... Pois ahora isto vai a telepleno. Claro, é que se eles poden cobrar 72 euros por un algo defectuoso, cobrar por algo un servicio que non están ofrecendo, van a facer. Pero nós, eso desconocemos, a ver, esta administración local desconocio, porque o descubrí, non é así de casualidade. Bueno. Pagamos 48, pero é sin tele, Apajecho, para que parara. Como apagaste este de aquí? Agora non. Ben, dentro deste punto había outro que no lugar de Pumariño pois instalaronse dúas antenas. Eso con que finalidade? A escola infantil de Gambo Rapazo. Todos, como aí tampouco non había internet, iba como unha pataca, todos o que fixeron foi poñer para coller a señal no Gundián, que hai unha torreta de Retegal, todos puxeron ali dúas parabólicas, unha para coller a Iván e outra para mandar hacia a escola municipal. Todos tamén falan de que se podería aproveitar esa wifi para os veciños da zona da Ural. Hai que... É dicir, que ahora mesmo solo está para a escola infantil. Para a escola infantil. Como wifi, como wifi, vamos, como wifi para os veciños ali que poidan que cheguen máis ou menos tal, pode usar a gratuita. Porque ten potencia, bastante moita potencia, o sea, moita capacidade esa línea. E vaise facer? Sí, temos que dicilo así, baixo que a boca pequena. Que non escoite nadie. Ben, quédame dúas solo. Sexta, este no que nos corresponde ao post 2019, cales son as propostas súas? As nosas xa temos claras, pero as súas ainda non. Ainda estamos discutindo aquí entre os compañeros a ver cales se van a facer. En todo momento non a podemos sacar, pero vamos, aproveitaremos a vosa moción para mellor meter algo. Neso xa estábamos tratando de facer en canto a aglomerados, pois, de momento vamos a continuar cas que faltan realmente, que son continuar os tramos que se iniciaron pois xa no 2016, 2017, pois a ver se conseguimos esas carreteras que realmente conectan, que estén xa aglomeradas. Entón a ver se conseguimos con esta anualidade, pois a ver se deixarlas rematadas.
E a última xa sería en canto aos orzamentos, se permitirían que os veciños decidisen libremente e de maneira directa en que poder usar unha parte do orzamento. É dicir, por exemplo, como fai Santiago, pois que deixa X diñeiro, xa sei que non é moito, pero unha parte para unhas propostas, e despois que esas propostas sean refrendadas polos técnicos, e que os técnicos pois presenten esas propostas e que a xente poida decidir a que máis lle guste. Evidentemente Santiago pode dedicar unha parte importante do seu con proporción a vocación pois, para iso. O Santiago, pois, poñámoslle non sei que cantidade falaba Santiago, se era 1 millón de euros. Santiago, sí, por aí máis ou menos. Esa é unha terceira parte do presuposto do vocación. Entón, o vocación, se deixes digamos 100.000 euros para que a xente poida escoller que é o que tal, vai ser un pouco difícil. Entonces, aparte, realmente aquí, se ti vas a unha parroquia, vas a xente, xa sabes, se está pedindo, me quero falar desa, non se trata que pidan a nivel particular. No, pero digo que aquí debería facer isto, que aparte cada un pida, despois que iso pase un filtro duns técnicos, e despois, pasado ese filtro dos técnicos, pois se pode decidir entre todos que proxectos saen e cales, non? Vamos a ver, aquí basicamente todas as reunións que se fan nas parroquias realmente se trata de que a xente opine, diga que é o que cree que se debe fazer na súa parroquia, e despois de facer os proxectos e tratar de leválos a cabo. Evidentemente todos non se poden fazer ao mesmo tempo. Entonces, que eu posiblemente sea unha boa idea preguntar ou que a xente opine, pero eu creo que é máis fácil ir directamente ou que por unha reunión na que tengo os vecinos diante che digan, mira, aquí queremos que se faga isto. Entonces, eu creo que é máis directo iso que non outras cousas. É máis fácil para o alcalde ou para a corporación, pero para a xente todo do concello, por exemplo, sería máis fácil na página web, que tampouco a veces tampouco a miran tanto, pero bueno, noutros medios que poidan entrar todos os veciños e que poden decir, pois este proxecto sí que me interesa, pois claro, non sei, porque se un fai unha xuntanza digamos, é unha vía única. Entonces, pola página web ou noutros medios, por exemplo, Xanela, que se manda cada mes, pois decidir, pois, este mes na xuntanza que tivemos en tal sitio, se propuxo facer isto. No próximo mes, tales, pois, facer, digamos, unha mistura de todo isto, co filtro dos técnicos, e que a xente poida decidir ou poida, bueno, pues sí, podría ser. Sí, sería unha... Sí, ya vou facer posiblemente igual así fazer eso. Bueno, alguna pregunta máis? Bueno, pues levantamos a sesión. Gracias por vir. Eso.